Boa tarde a todas e a todos, benvidos e benvidas a unha nova cita deste ciclo Arte en Tempo Real, no corazón do Consello da Cultura Galega, que sei que algunhas persoas non coñecíades, pero bueno, é o espazo máis propicio para falar de publicacións. Este ciclo xurde da sección de creación e artes visuais contemporáneas, da que Lucila Yáñez, que é coordinadora desta xornada, tamén forma parte. Botou a andar este ciclo arredor de setembro, naceu co espírito de analizar a situación do sector artístico, do sistema da arte, un pouco analizando cos diferentes asentes, os diferentes eidos e subsectores. Naceu analizando os artistas, pasamos tamén por o comisariado, tamén polas galerías, analizamos tamén en febreiro os museos e as coleccións, e agora é o momento de falar de publicacións, de arte, de catálogos, de libros de artista e dos fanzines. Haberá algunha xornada máis que iremos anunciando deste ciclo, porque como é un ciclo orgánico, naceu con estas primeiras 5 xornadas, pero sí que se van a incorporar outras áreas nas que vamos tamén a analizar e a debatir. Gustaríame tamén disculpar a ausencia da presidenta, que estes días se atopa en Irlanda cun encontro de carácter cultural coa cultura irlandesa, senón sempre adoita estar nas nosas xornadas. Gustaríame agradecer de forma máis por miúdo a Lucila Yáñez a proposta e a coordinación con este bo facer e coidado desta xornada. E, por suposto, as persoas poñentes que hoxe nos acompañan, Mónica Maneiro, Lucía Romaní e Bernal Prieto. Agardamos tamén que o público poida participar dun xeito activo e horizontal, sobre todo na parte do debate, que disfrute tamén desta xornada. Tamén un saúdo ás persoas que nos acompañan en streaming. Pola miña banda, convidarvos a que sigades as actividades que facemos dende a sección de creación e artes visuais contemporáneas, e que tamén participedes activamente destas xornadas. Moitas gracias. Aquí. Ben, bueno, moitas grazas a todos e a todas por vir. Isto está encendido? Sí, está encendido. Grazas, Paula, pola presentación e gracias tamén por activarnos tanto nesta sección de arte para que fagamos cousas de interese, non? Ben, a actividade esta efectivamente é unha actividade, penso que interesante, porque que sería da arte e a promoción da arte, a divulgación, tamén a posta en valor da arte sin as publicacións. Estamos nun espacio singular do Consello, maravilloso, grazas tamén aos organizadores de actividades do Consello por aloxarnos hoxe aquí, que temos, imos falar de publicacións rodeados de publicacións e tamén coa arte que está aí no teito, co este mural de Xosé Freixanes, que penso que era, non é? Penso que era de Xosé Freixanes, ahora quedei un pouco... Bueno, é igual. Libros, arte e todo xunto que aporta moitísimo. Imos falar por unha banda da produción artística, digamos, máis tradicional ou máis, bueno, imos dicir, vinculada a unha arte contemporánea desde o punto de vista máis institucional, neste caso dunha fundación, a Fundación Didac, pero que vai máis alá do que sería propiamente a edición do libro o catálogo, que é tamén promover e publicar edicións que van promover a crítica e a reflexión en torno á arte e os contidos da arte. Temos con nós, ademais, tamén a outras dúas persoas, por un lado, Mónica, presentarei na hora, e despois outras dúas persoas, Lucía Romaní e Bernal Prieto, Bernal Prieto, que van nos falar xa das publicacións que sería o libro do artista, Lucía, o fanzines, pero é máis que nada ir as posibilidades do libro máis aló do propio libro tradicional ou estándar, non? Pero, bueno, irei presentando polo miúdo a cada un deles, se vos parece, para
para que isto non se alongue demasiado, despois podamos disfrutar tamén do coloquio e ver todos os materiais que les aportaron. Pois podemos comezar, se che parece, coa intervención xa de Mónica. Vale, E vou a imos retirar vendo. para avisarvos a vos. Vale. A Mónica penso que moitos de vos xa o coñecedes, pero bueno, direi que é licenciada en Historia de Arte pola Universidade de Santiago de Compostela, que ten cursos de doutoramento en Crítica Estética na Universidade Complutense de Madrid, que tamén é máster en Museoloxía Crítica e Arte Contemporáneo da Universidade de Santiago, e que bueno, fixo proxectos interesantísimos, ou participou neles, como o proxecto que se desenvolveu en Porto, en Portugal, Look Up Nurture Porto Lab Show, en que se realizaron exposicións e intervencións artísticas en espazos emblemáticos da cidade. Tamén foi directora, que isto pareceme moi interesante, é unha tamén das razóns pola que eu pensei nela, foi codirectora da emblemática revista de arte contemporáneo, arquitectura e deseño Dardo Magazine, que seguro que todos vos coñecedes, e que lamentablemente xa non se edita, non, nestes momentos, pero bueno, imos deixalo aí. Bueno, actualmente traballa activamente como comisaria de exposicións e xestora cultural, xestión cultural, e ocupa tamén o cargo de directora artística da Fundación Didac. Ben, Mónica pois vai aportar ese punto de vista do que decía eu antes, que falar de publicacións desde unha fundación, neste caso unha fundación privada, pero sin ánimo de lucro, por suposto, e bueno, falar da súa actividade. Cando queiras. Bueno, moitas grazas a todas e a todos por estar aquí. Primeiro de todo, agradecer ao Consello da Cultura Galega por ternos convidado, a Paula Cabaleiro e a Lucila tamén por organizar esta xornada. Non sei se podemos poñer a presentación. Mentras vouvos a ir pasando unhas publicacións que podedes ir mirando. Algún ata ten unha dedicatoria porque acollín da estantería da casa antes de sair, pero podedes ir mirando mentras vos vou contando. Eu, como vos contou Lucila, pois son agora mesmo a directora artística da Fundación Didac. Para os que non a coñezades, a Fundación Didac é unha institución privada, pero que traballa tamén con fondos públicos. É unha institución pequeniña, o que chamamos unha institución intermedia dentro do campo das artes contemporáneas, porque o noso papel non é o de suplantar o lugar das grandes institucións, dos centros de arte ou dos museos, nen tampouco dos espazos de mercado como poden ser as galerías de arte. Non ocupamos ese lugar que é moi importante para os artistas, que é un espazo onde poden desenvolver proxectos sen estar suxeitos pois ás demandas, non, das grandes institucións, sendo moito máis áxiles e ao mesmo tempo tamén sen estar suxeitos a cuestións mercantís ou que teñen que ver co mercado. Entón, bueno, podemos facer cousas ás veces bastante audaces e bastante distintas que lle soen resultar a eles moi interesantes no que é a súa proxección da súa carreira ao longo do tempo. Unha das cousas que fan especiais a Fundación Didac con respecto a outras fundacións de arte é que Didac é o acrónomo de feito surxe dunha empresa editorial especializada en arte contemporánea, ademais, como é Dardo. Didac significa Dardo, Instituto do Deseño das Artes Contemporáneas. Dende un primeiro momento tiñamos claro que o obxectivo desta fundación, os seus fundadores, que foron David Barro, que foi o meu socio ata fai pouco tempo, tamén o meu xefe durante moitos anos, e Conchi Mayo, que agora é a directora xerente da fundación, tiña moi claro que a parte das publicacións tiña que ser unha das patas importantes do que fora o traballo da fundación. E, de feito, é un dos obxectivos fundamentais dentro do campo. Se vedes aí sabedes algún dos libros que fixemos,
ao longo destes anos, non? Didac comezou a súa andaina no ano 2017 e digamos que dende ese momento os proxectos expositivos, moitos deles están acompañados de proxectos editoriais que non só recollen o traballo que fan os artistas dentro da fundación, senón que moitas veces pois son proxectos que nos deixan facer un percorrido por toda a obra anterior ou nos mostran entrevistas ou traballos nunca vistos dos artistas e que teñen un carácter tamén moi artístico en sí mesmos, porque a parte do deseño de Dardo sempre vai nesta liña, non, de buscar unha conexión clara entre o deseño da publicación e o traballo do artista que está no seu interior, non? E o facemos ademais codo a codo cos creadores. Decirvos que Dardo trouxen algunha mostra de publicacións de Dardo tamén. Tendes aí de feito un catálogo de Drift, que foi unha mostra de deseño que fixemos no MAC da Coruña, David e eu, xusto foi a última exposición que se fixo no MAC, que era unha mostra que poñía en relación o deseño contemporáneo e as artes contemporáneas, non? Para que virades tamén un pouco o traballo anterior, o traballo da Fundación, e tamén un exemplar da revista de Dardo Magazine, un dos últimos que sacamos. A revista non se fai dende o ano 2021, pero tivo unha longa duración dende 2006. Eu tiven a sorte de coordinala durante moitos anos e dirixila tamén durante outros, e o que facíamos basicamente era un traballo de recopilación da actualidade con artistas españois, con artistas portugueses e con artistas brasileños, non? Era unha publicación bilingüe que chegou a ser trilingüe nalgúns momentos e que ocupaba tamén un espacio de difusión da arte galega e española dentro do ámbito da lusofonía, non? Ademais disto, bueno, as liñas de publicación da Fundación son varias. Hai unha liña dedicada aos proxectos que xurden a carón das exposicións que facemos na Fundación. Este, por exemplo, que vedes aí son imaxes dun proxecto da exposición que fixo a artista Irene Grau, un proxecto que neste caso viaxou a Lisboa. Estas son imaxes da mostra que fixemos en Lisboa. Colaboramos con algúns espazos e Appleton Square é un deles. Esta mostra tamén se fixo en Didac doutra maneira, non? Outra liña de publicacións que temos é unha liña dedicada á investigación. O último que fixemos nese sentido foi o libro que recopila as conferencias e os textos que pedimos para o arquivo Didac. Didac é unha fundación que ten colección propia, unha colección moi distinta da que estamos acostumados, é unha colección que está dedicada sobre todo ao deseño en Galicia e moi centrada precisamente no deseño editorial. Entón temos moitas cousas interesantes de deseño galego, deseño editorial e deseño gráfico, sobre todo pois dende principios do século XX ata a actualidade, coas que traballamos activamente, ademais en mostras. Estamos desenvolvendo, ademais do traballo de publicacións, neste sentido, un traballo que ten que ver co todo o arquivo online, que se pode acceder a través da página web, que estamos traballando de continuo con isto para que a xente poida coñecer tanto a colección como adentrarse un pouco na historia do deseño de Galicia. E despois temos tamén, por último, unha liña de publicacións moi centrada no deseño contemporáneo, por esta cousa que decimos de que a colección Didac ten moito de deseño contemporáneo, sobre todo desta parte gráfica do deseño. Xa meténdonos un pouco en proxectos concretos, porque non quero alongarme demasiado para que despois podamos falar, non? Quería traer algúns exemplos para que entenderades de xeito práctico como traballamos as publicacións na Fundación, non? Este libro, por exemplo, que é un libro que fixemos a propósito da última mostra que tivemos en Didac. Agora está Carlos Aires, pero esta foi a mostra xusto anterior. Foi a mostra
dedicada a Mary Pais, nunha exposición que se chamou Lei Eterna. Este libro que podedes ver, porque o trouxen, ten de particular que é un libro que é casi unha parte da obra da artista, non? É unha publicación que ten o lombo, como se vos fixades, non? Por fora, feito con teas que eran parte da peza principal, da instalación principal que a artista fixo na fundación. Co cal, cada libro é diferente e a parte, ten unha parte de obra, non? Porque a parte estas teas foron teas que a artista fora recollendo durante moitos anos nos seus viaxes, nas súas viaxes, non? E que ela fora guardando para darlle vida a esta instalación e para darlle forma a unha performance, non? Que dou tamén inicio a este proxecto expositivo que se chamou Lei Eterna. Estas son teas que están sacadas de espazos sagrados, que teñen de algún xeito unha idea do relixioso, o trasfondo relixioso, e que nos comunican unha idea de interculturalidade, de respecto entre culturas, da igualdade, da necesidade de entender o outro, non? E despois está esa cuberta negra que tamén ten que ver co que era o interior desta peza da artista, non? Porque estes traxes que ela fixo, que lle deron forma á instalación da obra, tiñan unha parte negra que era o exterior e despois esa parte interior de cores. Isto é o interior da publicación, onde tiñamos tamén recollido, onde temos recollido o traballo de Mary, porque a idea neste caso era que este libro servira, por unha banda, para documentar a mostra e por outra banda, para coñecer o traballo de Mary Pais, porque non tiña aínda ningunha publicación específica sobre o seu traballo. Esta é a obra o libro de François Vannereau. François Vannereau é unha artista francesa que tamén estivo na nosa fundación. Este libro ten de peculiar, outra vez, que está pensado con respecto á obra de François. François presentara no espazo de Didac dúas grandes pinturas que estaban feitas a partir de grandes, parecían casi fotografías ou impresións. Ela utiliza moito a idea do rasgado e, de feito, este libro está feito dunha maneira peculiar neste sentido, porque está impreso ao revés, é dicir, está impreso sobre negro. O que se imprime é a tinta branca que vedes aí para dar esa imaxe das montañas, e despois ten esta parte manual da sobrecuberta que está rasgada a man, cada unha delas, porque iso é o que François fai nas súas pinturas, non? Entón, sempre intentamos que este traballo de deseño acompañe de algún xeito a proposta artística que podemos ver dentro das publicacións. Estas son imaxes do interior da obra de François. Esta é outra publicación que podedes ver. É un libro que foi premiado, ademais, polo seu deseño. É un libro de Markus Linenbrink, un artista alemán que encheu todo o espazo arquitectónico da Fundación de pintura. Foi un site específico moi interesante, porque tanto o teito como o chan como as paredes eran unha obra e nos permitía estar dentro do espazo de cor estridente que el creaba. Entón, o que quixemos facer aquí foi de algún xeito replicar de outra forma distinta ese espazo de cor da Fundación. Podedes ver imaxes no libro, ten esas guardas laranxas, non? Ese cor rosa fucsia na portada, non? Ese stamping, esta tea vibrante, non? Para dar unha idea do que é a linguaxe do propio artista, e ademais con esa marca de inestabilidade que nos transmite tamén a súa pintura. Estas son imaxes do interior do libro. Isto é totalmente diferente, como vedes, tamén respectando o traballo do autor. Isto é Cristian García Bello, un artista galego que moitos coñeceredes ben, é un escultor que traballa sobre todo con materiais, sobre todo non, soamente con materiais naturais.
a partir dos cales pois construen, non? As pezas, materiais como a madeira de piño, os aceites, as tenguiduras naturais, non? E a partir de aí construe toda unha iconografía que ten que ver ás veces co acto religioso, ás veces ca idea do ascetismo, ca idea do refuxio mínimo como espazo donde o ser humano ten que habitar, e de aí estas cores, non? Estas liñas tan puras que marcan a cuberta da publicación e o material escollido, non? Para a súa cuberta, que é unha tea de liño tamén para acompañalo, non? Vedes que é un libro moito máis sobrio, aparentemente, e moito menos estridente, non ten nada de pop. Este é un libro que da liña que vos comentaba antes, que ten que ver xa máis coas publicacións. Este é o libro do arquivo Didac, é o último libro que sacamos que recolle conferencias e charlas alrededor das temáticas nas que afonda a nosa colección. É un libro que ten unha portada que está inspirada noutro deseñador. É un libro feito por Cristina Moralejo que está inspirado na portada do libro Proel de Manolo Méndez, unha portada dos anos 20 que tiña esta idea casi vanguardista, non? Moi curiosa para Galicia daquela época nas publicacións e que ademais utiliza unha tipografía galega que é a fontoira de Lino Prieto e de Rubén Prol, non? Ten unha inspiración no foliar, non? Dos barcos nos portos do Grove de Meloxo, esas inscripcións que se fan nas embarcacións, que podedes ver os nomes das embarcacións. Esta tipografía está inspirada en esas imaxes, non? En esas letras. Isto é un pouco interior, non? Despois casi todo é texto. Isto é Galicia, procesos e formas, un libro que fixemos para relatar a historia do deseño en Galicia, precisamente. É un traballo que fixemos en colaboración con un programa coa Consellería de Industria, dentro dun programa que se chamou Diferenza, da Axencia Galega de Innovación, para traballar precisamente co deseño como motor para a innovación en Galicia. Entón, traballamos con empresas e unha das cousas que se fixo dentro deste programa foi unha grande exposición que levou a Galicia como país invitado na Porto Design Bienal, precisamente. Levamos cousas da colección Didac e moitas pezas de outros diseñadores e artistas galegos para ensinalos alí, e fixemos tamén exposición en Didac. Isto é un pouco o interior, non? Trátase de relatar, non? A través das formas propias da nosa cultura, quen somos nós como galegos, non? Como culturalmente, que é o que nos identifica. Intentamos facer aí unha búsqueda con un texto de David Barro que acompaña pois todas as imaxes da publicación. E por último, quixen traer unha cousa que ten que ver máis coa educación. Esta é unha publicación que fixemos pensando nos nenos. É unha publicación que se chama Un paseo pola Fundación Didac, na que se fan un percorrido, varios percorridos, son xogos realmente alrededor das exposicións e dos artistas cos que traballamos, que os nenos poden ir facendo e seguindo, non? E hai un montón de propostas lúdicas para que les poidan ir traballando. Un libro interactivo, é como unha libreta, non? Donde poden recortar, colorear, encher, tamén eles traballar e pensar un pouco alrededor da idea do que é un artista, que fai un artista, e converterse eles mesmos tamén un pouco en isto. E nada máis. Moitas grazas, Mónica, que interesante todo e que alegría ver que se fan cousas tan... Bueno, eu refírmome en considerar que Galiza, sen dúda, é unha terra de grandísimos deseñadores e xente que está a traballar. Bueno, temos xa deseñadores históricos, Seoane Díaz Pardo, Vizoso, que acaba de morrer, tal, pero é impresionante o traballo que estades a facer, non? De vincular a obra dos artistas coas publicacións xa é moito, porque non é somente reproducir a obra, senón que hai que interiorizarse
non? Sí, bueno, Nela tratas un pouco de transmitir. sí, é transmitir tamén o que o propio artista quere transmitir coa súa obra. Vale, interesantísimo, moitas grazas. Se vos parece, deixamos as preguntas, si, o mellor queredes formular algunha pregunta ahora concreta, se non deixamos para o final, cando interveñan eles tamén, e facer despois o coloquio. Non sei, se vos parece, ou queredes facer algunha pregunta a Mónica ahora en quente, así, non sei. Se non pasamos a Lucía e despois xa falamos todos un pouco, poñemos en común. Vale, ben. Unas gafas e non con gafas. Ben. Lucía vainos falar de outra posibilidade para a difusión da arte e o coñecemento da arte, que é o libro da artista. A ponencia de Lucía dice posibilidades creativas do libro da artista. Ela é educadora e artista plástica. Actualmente é profesora na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, pero tamén é artista ela. Entonces, dese interés por a arte, por o libro como instrumento de análise, reflexión e creación, dirixe desde fai anos iniciativas nas que investiga sobre as posibilidades creativas do libro de artista destinadas a públicos de diversa índole. Entre os seus últimos talleres atópanse relacións proceso creativo terapéutico, o libro de artista como fío condutor, que vincula a creación e terapia, ou tamén aproximacións ao libro do artista, enfocado á creación de recursos didácticos para profesorado de educación. Crear para ensinar, outro dos proxectos. Paralelamente, colabora no programa Bibliotecas Creativas. Este conxunto de experiencias permítelle observar como o libro arte pasa a ser un obxecto mediador en relación arte que relaciona arte, educación e sociedade. Pode ter unha visión poliédrica do mesmo. Coordinou exposicións como Salto de Páxina ou O Libro Expandido e ten publicado artigos sobre creación colectiva editando Impulsos Creativos, canles alternativas de creación contemporánea. Como membro do grupo de investigación de Por5 da Universidade de Vigo, especializado en publicación sobre arte gráfica e libro de artista, coordina e participa recentemente na exposición O Múltiple, que ocupa o espazo, que indaga na gráfica contemporánea de campo expandido. Bueno, Lucía está absolutamente inmersa no ámbito da creación e do libro. Pareceme que vainos aportar unha visión interesantísima sobre o mesmo. Bueno, Cando pois queres, Lucía. nada, moitas gracias polo convite, a verdade é que é un gusto estar aquí. Cando Lucila dixo, bueno, imos facer o que os relatorios, bueno, noutro espazo, dixe, bueno, a verdade é que atinamos ben, non? É dicir, somos poucos, pero tamén o espazo ao final do libro, da lectura, da imaxe, é dicir, son espazos para min de recollemento que nos levan como a outra mirada tamén como máis íntima. Vou falar un pouco de como nos aproximamos a este xénero artístico, non? Dende que lugar nos aproximamos? Esta imaxe que vos puxen aquí é unha imaxe dunha mostra que foi o resultado dun taller que fixen con alumnado no 2016 e foi unha exposición efímera en Piso 2, que é un espazo alternativo que ahora xa non existe, en Pontevedra, liderado polo artista Rosa Neutro e polo que pasaron diversos artistas. E, sobre todo, ter en conta que moitas veces este tipo de traballos que se teñen feito, bueno, arredor do libro, teñen que ver con proxectos un pouco alternativos a marxe das canles máis institucionais, de galerías ou museos, e que os e as artistas que moitas veces ao longo da súa trayectoria adicaron tempo, espazo a crear este tipo de, diríamos, de obras, moitas veces son pouco coñecidas ou forman parte máis da intimidade ou non se lles deu o valor que se deron a outro tipo de pezas na súa trayectoria. E aí pois podemos mencionar, pois por exemplo, Josep Penone
ten libros de artista, o Lucio Fontana, o Dieter Roth, é dicir, moitos artistas que diríamos, esa vía ou esa liña de traballo era sempre menos coñecida que outro tipo de traballos pois máis con outro tipo de peso, por decirlo de alguna maneira, non? Hai unha cuestión básica que para min é fundamental e que cando falamos deste xénero artístico temos que partir de que o punto de partida é un libro, e un libro ten unha connotación a nivel simbólico, a nivel histórico, brutal, porque ao longo, é dicir, os libros nos levan acompañando os seres humanos ao longo da historia, é dicir, é algo que ten moitísima, é dicir, que forma parte de nós, non? Da nosa identidade, da nosa historia, da nosa cultura. Un libro nos permite viaxar, transmitir ideas, coñecemento, reflexións políticas, poéticas, históricas, é dicir, eu, se pecho os ollos, xa podo empezar a imaginar a onde nos pode levar, non? Hai unha historia detrás de cada libro, non? Ademais da parte tamén de imaxe, textual, olor, pasar páxinas, é dicir, a onde nos leva todo isto, non? E me parece moi importante sinalalo tamén. Ten que ver coa creación, ao final é algo sensible que ven, é algo que non só ven da cabeza, que pasa polo corpo, non? E esta cuestión me parece importante tela en conta, non? Tamén, cando queremos abordar ou empezamos a indagar e investigar sobre este xénero, no que eu levo traballando así xa pois máis de 6 ou 7 anos, e sobre todo facendo moitos talleres con nenos, adolescentes, profesorado, públicos diversos na propia facultade, co alumnado, o último foi alí, pois é como, que é realmente un libro de artista, non? E, de alguna maneira, me ven a idea eso do marco galego, non? De que se o terreo galego vamos movendo os marcos, comendo máis terreo ou transformando de alguna maneira esa idea, ese territorio pequeno, co libro de artista pasa un pouco mesmo, non? Que se está redefinindo constantemente, eses marcos se van movendo. Non hai unha voz única, non hai unha definición única. O único que podemos ter claro é que un libro de artista é unha obra de arte en si mesmo. Esa é a clave. Pero dende aí, e que como diríamos a nivel histórico, os artistas e as artistas o que fixeron foi utilizar este soporte de transmisión escrita e darlle un xiro, darlle unha volta, é dicir, darlle un uso distinto, habitual. E xa non soamente podemos falar de utilizar como soporte pois, un libro, dende un libro a unha libreta, a un xornal, a unha postal, a un diario, é dicir, é dicir, foi como transformándose ao longo dos anos e utilizándose pois, todos os medios, todos os soportes, non? Impresos. E xa non soamente partimos do papel como base, senón, pois tamén hai traballos feitos en outros soportes como pode ser teas, ou madeira, ou outro tipo de soportes, non? E isto fai moi rico. Outra cuestión tamén importante é a transdisciplinariedade, é dicir, que o libro de artista atravesa eses caixóns máis estancos dos que podemos falar bueno, a nivel máis convencional e clásico, non? De pintura, debuxo, escultura, sino que de algún xeito os atravesa e está por riba, non? Diso. Isto que lle permite aos creadores? Pois unha gran liberdade creativa. É dicir, casi calquera cousa entraría dentro deste concepto do libro de artista. Non casi calquera cousa, pero sí que xoga ca parte textual, ca parte da imaxe, ca parte gráfica, ca parte, é dicir, espacial e pon en relación, non? E despois tamén algo moi interesante, que moitos destes traballos se fan a varias mans, é dicir, que moitas veces pois intervén a artista, o maquetador, o editor ou un artista plástico e un poeta, é dicir, son traballos moi lindos nese sentido de que hai unha parte de colaboración, non sempre, pero moitas veces é así, non? Porque ás veces solamente centramos a atención bueno, sí, artista, creador, pero despois hai outros elementos que forman parte do proceso e penso que é moi importante telos en conta, non? Ao final, é unha obra, podemos falar moitas veces de obras corais,
tamén, non? Esa idea, non? E bueno, pois aquí hai algúns exemplos, non? A base, sobre todo, é ter en conta que tanto formatos como linguaxes e materiais son moi abertos. E mira ahora para Paula porque coordinaches pois unha exposición sobre libros de artista de papel o sexto no Culturgal en Pontevedra fai uns anos, non? E ao final sempre se fala esa idea de extensións, porque despois hai traballos como limítrofes que non se sabe moi ben onde ubicar, non? E tamén isto me parece moi rico, porque é como hai unha parte de fluidez, non? De que non está todo dito, non? De que nas marxes sempre suceden cousas ás veces máis ricas que dentro dos lugares, bueno, eso, dos espacios máis institucionais. Bueno, aquí vemos diferentes formatos, rolo, despregable, pois, eu que sei, libros tamén que teñen un uso habitual e que se transforma, se lle dá outro tipo de vida, cunha intención máis de reutilizar ou reciclar. E aquí temos, por exemplo, falarei do traballo tamén de María Xosé Fernández, que é outro formato, non? Pero é como a parte tamén máis tridimensional. É dicir, que dentro do libro de artista podemos falar de traballos que teñen unha vocación máis de edición, máis de multiplicidade, a través dun original múltiple. Hai traballos que teñen unha vocación máis tridimensional ou instalativa, ou máis gráfica, ou máis poética. As posibilidades son moitas, non? Non sei se vou un pouco rápido. Vou ben? Sí? É que eu me emociono con isto e é como que... Xa se nota. A ver, é que se non hai alma non hai nada, non sei. A mí me move moito, non estas cousas. Hai outra cuestión tamén moi interesante que é a idea da portabilidade, non? É dicir, ao final estamos falando de obras, de pequenas obras que se poden transportar dun lugar a outro, non? Que podemos agochar, que podemos levar nun peto. Hoxe viña cunha maleta cargada de libros, non? Pero digo, bueno, me collen 30. Bueno, pois o mellor unha peza, como unha pintura, un cadro, levas un e acabouse, non? A idea tamén da asequibilidade, de que é algo asequible, é dicir, os primeiros libros de artista, é dicir, a principios de século, que ainda nin o xénero existía como tal, teñen que ver con publicacións baratas, que chegan a todo público, a toda a xente, que se pode mercar, é dicir, que é algo que... Pois 300 exemplares, mira, pois cada un de vos leva un cachiño diso, non? E isto tamén me parece importante. O mesmo tamén co fanzine, supoño que Bernal fará un pouco deso, de edicións baratas e cousas así, non? Despois tamén a cuestión do xogo, da tactilidade. Algo que está pensado para ser lido, para ser tocado, non? E aí, pois, Mónica falaba desas publicacións especiais coa TEA, de Mary Pais, é dicir, que bonito isto, non? De que hai outro tipo tamén de relación coa obra, non? Ás veces nos temos que poñer os guantes para tocalas, e iso tamén perde un pouco, pero sí que é certo que é algo que a proximidade entre o que é a autora, o autor e a persoa que recibe é diferente, non? Hai unha cercanía, hai outra relación. E a min isto me conecta ca idea de xogo tamén. E ca idea da temporalidade, é dicir, mellor cada peza é unha obra en si mesma, pero como conxunto é unha peza, non? É algo que vas pasando as páxinas e vas atopando bueno, diferentes tipos de obras, incluso ás veces en publicacións colectivas, como vos ensinarei, de diferentes autores tamén, nun mesmo tomo. Bueno, non me quero estender moito máis, pero un pouco, creo que eses puntos son puntos fortes que é importante mencionalos, non? A verdade é que moitas veces cando fago pois este tipo, bueno, cursos ou presentacións sobre este xénero, sí que poderíamos afondar e estar aquí falando ahora sobre as orixes, artistas, diríamos, consagrados e que traballaron sobre este xénero, pero me interesaba tamén centralo no que no contexto galego e falar de que se fai hoxe e facelo un pouco máis cercano, non? Pero sí que é certo que é importante nomear pois, as influencias clave, non? Como poden ser, bueno, pois todos os traballos os precursores, e aí nos temos que ir aos caligramas, a Mallarmé, a Apollinaire, a todo ese traballo ca desestructuración do texto tradicional, do paxinado,
da lectura de esquerda a dereita, de arriba a baixo, é dicir, como darlle unha volta a todo iso a través de traballos que artistas que traballan co idea de palíndromo, etcétera, etcétera. Incluso nos podemos ir a caligramas de Neo Neira, que estaba revisando estes días, é dicir, hai moitísimos exemplos para falar dende esta cuestión da transformación do texto, o texto convertido en imaxe, non? Pero despois tamén temos todo o que as vanguardas, é dicir, os traballos dos futuristas, os libros futuristas rusos do principios do século XX que son alucinantes, exquisitos, poño aí algúns exemplos, ou por o traballo feito a dúas mans entre Sonia Delanoë e Blaise Cendrars, que é un traballo entre o poeta e a artista plástica. E desculpade porque eu francés non sei nada e non sei nin pronuncialo ben e digo, a verdade é que isto é unha tarefa pendente, pero bueno, sí que o traballo de Marcel Duchamp con todo o tema do ready-made, hai moitos libros de artista que son moi obxectuais, son maletas que se abren, caixas, é dicir, todo ese tema de espazos onde se gardan cousiñas pequenas, non? Que parece que non se lles dá valor, pero é como darlle valor a esta parte, non? E despois tamén temos as influencias pois da arte conceptual, aquí temos algúns traballos de Fluxus ou de Lucio Fontana, de Oncaguara, é dicir, como os artistas conceptuais nos anos 60 moitas veces chegabas a unha exposición e a que atopabas era un libro central na sala, esas lecturas, non recordo bueno, no Marco en Vigo no 2006 ou 2008, bueno, unha exposición de Oncaguara na que participaron pois un par de, bueno, José Andrés, un compañeiro da universidade facendo esas lecturas, non? Bueno, este é o xermen e aquí o que vemos é unha variedade de cousas e, bueno, podería falar moito tempo, pero non me quero liar, non? Pero isto é o xermen e me pasei o que se denomina o primeiro libro de artista de Edward Ruscha, que é un libro de fotografías tamén, dicir, como nos anos 50 e 60 a imaxe fotográfica adquire un poder moi grande nesa idea de, diríamos, de arquivo ou de documentación do cotián, non? De como nos aproximamos dende outro lugar. E, bueno, hoxe día revirte en, bueno, un xénero, diríamos xénero, dentro do libro do artista tamén podemos falar do fotolibro, que está hoxe en día pois moi en auxe, non? Pero isto é algo maior, que engloba non somente traballo de imaxe, sino tamén traballo de texto ou traballo máis plástico. E para poñer algúns exemplos, fixen unha pequena clasificación non con a intención de catalogar e de que eses compartimentos sexan estancos, sino a idea é que moitos destes traballos son intercambiables, é dicir, que o mellor pois hai libros editados que son de fotografía, pero ao mesmo tempo teñen texto, pero sí que é unha maneira de clasificar, é unha maneira de poder entender, non? E poder ordenar. Entonces, por exemplo, se falamos de libros minimalistas e conceptuais, pois aquí me ven a cabeza este tipo de publicacións que fixo Extraperlo Editora, unha editorial moi pequeniña. Este é un traballo de Quique Lista, que seguramente moitos de vos coñecedes, diríamos, un tipo de traballo pois moi conceptual, porque ao final el fotografía tiritas, píldoras, pastillas, e fala un pouco desa dor emocional e a parte curativa, e acompañan estas imaxes un pequeno texto, non? Tamén aí sí que vou vos dar a opción de deixar o material por aí, pero se queredes ir botándolle un ollo, pois me parece tamén interesante. Son un pouco, pois eso, diríamos que traballos un pouco non marxinais, pero sí que de pequeno formato, editoriais ou editoras pequeniñas e, bueno, que teñen uns traballos así como moi bueno, non sei, como algo máis íntimo e, pois eso, non grandes publicacións, non? Despois tamén este traballo que me pareceu así como moi significativo de Damián Ucieda e Emma Crichton, formou parte dun espazo alternativo que houve aquí en Santiago, que ahora en día non está vixente. No 2019 foi esta exposición, o espazo chamábase Ciclón, levado por Misa Viesgolas e outra persoa máis, e a premisa era montar unha exposición e unha publicación
cun paquete de folios e usando fotocopiadora. Solamente iso. Bueno, pois isto vai un pouco nesa liña de andar por casa, que tamén é outra maneira de traballar, non? E aí, pois, tamén para que vayades un pouco vexando, como diferentes tipos de traballos, non? Aquí estaba, bueno, aí vedes, ides ver que son fotocopias, algo tan sinxelo como iso e que ben funciona, non? Despois tamén, bueno, falar a nivel, diríamos, de traballo co texto, de traballo coa ruptura do texto tradicional, cunha visión como máis poética, teño que mencionar a Rosendo Cid e, de feito, podería facer casi un monográfico de Rosendo Cid, porque el, diríamos, sí, é artista plástico, pero é escritor tamén e traballa, é dicir, ten publicado moitos traballos vinculados a escrita dentro deste formato. Este sería uns dos primeiros, El hombre que rayaba periódicos, que a súa terceira, diríamos, edición ou traballo vinculado publicouse fai nada en Galería Nordés 2021 en formato xornal, pero esa idea de que el colleu un xornal, empezaba a tachar o que non lle interesaba e empezou a crear poemas como Hasta sería exigible el absurdo. Bueno, diríamos que aquí cada peza, cada tachado é unha obra, non? E este é un traballo autoeditado polo autor en Word. Algo así de sinxelo, pois xa non hai exemplares. Isto, é dicir, esgotouse, non? Hai moitos dele, que pasa que, bueno, puxen aquí este tamén con extraperlo, que é unha homenaxe a Rafael Dieste, e aquí en vez de tachar, pois o que fai é eliminar, conservando o que, pois, todo a colocación das palabras no seu lugar orixinal, non? Pero, bueno, que ten moitos traballos, dende máis ata menos coñecidos, non? Bueno, isto o deixo por aquí e despois tamén iredes vendo con calma, porque moitas cousiñas que hai. E falo de Rosendo, pero falo tamén doutra pequena editorial que se chama Lauda Negra, que tamén fai un tipo de publicacións moi especiais, en formato tamén sinxelo, despregable. Este, por exemplo, é pois, o número 3 de 99, esta cuestión tamén de poder firmar os exemplares, de que sexan edicións limitadas, a igual que que outros traballos feitos en técnicas gráficas, non? Eu imparto clases de grabado, técnicas gráficas e tamén o libro de artista entra dentro disto, non? Lle dá como outro tipo de, bueno, non o mesmo 5.000, 20.000, 40.000 exemplares que ter, pois, un traballo de 100, de 50, de 25, non? O valor, canto menos exemplares, o valor é maior, non? E, bueno, pois este é un despregable, que é unha imaxe, pero despois tamén a parte textual, non? Unha man, unha tirita, e pola parte de atrás, esta pieza non dá explicaciones, esta pieza non resuelve moito, moi na liña de Rosendo, non? Pero simplemente para falar desta pequena editorial que fai publicacións de artistas neste formato despregable, ademais de outro tipo de formatos, non? Pero isto entra nesta liña de algo pequeno que podo levar, que podo transportar, que é asequible e me podo pagar con un exemplar, non? Teño unha pequena obra de arte na casa e poder facer unha pequena colección tamén. Ben, e outros traballos que teñen que ver con esa idea de investigación, arquivo, sobre un tema en concreto, recopilación de imaxes, datos. Hai un traballo de Gordo Mataclar que o que fai é coleccionar papéis pintados de parede. Vale, desto hai moitos exemplos, pero digo, bueno, pois en Galicia, bueno, pois vou a mencionar o traballo de Rosa Neutro, pero non solamente para falar de Rosa, que tamén ten algúns libros de artistas, sino para falar do proxecto Cabodano de Manuel Sendón, que foi profesor de fotografía na Facultade de Belas Artes de Pontevedra, e este proxecto me parece moi bonito porque é unha idea de resignificar e darlle outra vida útil a libros descatalogados como estes da colección do Trinque, do Centro de Estudos Fotográficos, que no 2016 pechou esta editorial e el, como peche colofón, o que fai en 2019
crear o proxecto Cabo Dano e invita a diversos artistas a traballar con estes libros descatalogados e a partir de aí pois o que temos é un montón de proxectos moi distintos sobre este tema, non? Bueno, este en concreto que eu elixín Rosa Neutro elixe o libro de Karen Korn, Belgravia. Bueno, este artista o que fai é retratar a clase londinense alta e dende un punto de vista como moi irónico. As imaxes acompañan algúns textos, non? E o que fai Rosa é apropiarse destas imaxes creando unha serie de fotomontaxes. Si vedes nesa imaxe, na imaxe da esquerda, o que é a persoa, o home, pois ten como unha escultura en riba, así de pedra, e ela en cada imaxe pois intervén dunha maneira moi sutil facendo pequenas modificacións. E o que parte ela de arquivo persoal de fotos de exposicións, de arte e inauguracións e introduce pois certos elementos, transformando tamén o que é o propio texto, non? Pero dunha maneira moi sutil. Leo unha delas porque é así como moi significativa, é a da portada, non? Que a original di: hoxe en día a seguridade é moito máis que un luxo, é unha necesidade absoluta, non? E ela di: hoxe en día o divorcio é moito máis que un luxo, é unha necesidade absoluta. E sempre con este punto moi irónico. Ela fixo unha exposición na Capela, que é un espacio que hai en Cangas, unha exposición sobre este traballo e ao mesmo tempo edita o libro no mesmo formato utilizando, tendo como base original, non? Pois isto diríamos que pois é un traballo así como, bueno, moi significativo que me pareceu interesante mostrar. Despois temos tamén outro traballo de Ibanes Pereira que fai un traballo de arquivo moi interesante sobre o tema do bloque en Galicia e ten outro proxecto tamén relacionado que o proxecto Caliza e me interesaba por esa idea de que unha clasificación falando un pouco do arquivo, non? Pois se hai algo que me interesa eu vou a facer fotografías de todas, que sei, pois as sarras de auga que atopo na cidade de Santiago e vou facer un percorrido por todos os bares. É por poñer un exemplo, non? Son traballos máis profundos, pero é dicir, esa idea de arquivo, esa idea de colección que se ve nestes traballos. Ten outro traballo que é sobre Nova Galicia, creo que é, e que levou un premio de Foto España e tamén a nivel traballo de edición, non? A idea tamén moitas veces de que podemos autoeditar, non? A marxe de traballar cunha editorial, non? Que isto tamén é outra parte, non? E que non me quero esquecer de nada, pero aquí temos outro traballo de Anne Hayward, que tamén con esa idea de mapa, de arquivo, de ruta, chamase Caleidoscopia. Me interesa sobre todo o tema de amosar diferentes formatos, vale? Se basea nas rutas, dicir, nos mapas de carretera e nas rutas, ela, polas súas vivencias persoais, é unha persoa que viaxou moito, que a súa familia viaxou moito dende pequena, entón, lle interesaba moito falar da idea de mapa. E ainda que me decía, fai pouco estes días que falamos mapa de carretera, eso xa casi un libro de artista en sí mesmo, porque hoxe en día non utilizamos mapas de carretera, entonces é como poder traballar sobre iso. Os orixinais, ela parte de litografías, ela é pois artista plástica, pero sobre todo diríamos que traballa no mundo do grabado, de gravadora, e estas son litografías que son, bueno, feito en pedra, e partindo disto, o que fai é un traballo de pregados, que tamén un pouco na súa liña, para crear como estes mundos persoais, dende esa idea máis caleidoscópica e fragmentaria, e bueno, pois ten este tipo de traballo, trouxen dous, non? Pero son, creo que a colección son 5 ou 6, é unha serie aberta, e despois están traballados digitalmente, non? Hai unha parte, diríamos, de técnicas gráficas per se e despois un traballo digital, non? E poño un exemplo, e podría ter utilizado outros artistas de sempre a nivel galego. Hai moitos gardados no peto, pero non dá
non dá para falar de todos, non? Pero escargamos, decir, se escarbamos podemos atopar moito traballo, non? E despois, a ver, a nivel fotolibro, hai moitísimo traballo en Galicia, non? Bueno, aquí, pois nada, mencionar simplemente este traballo de SEO, pero para falar de Tono Arias e do proxecto persoal Dispara que ten na Estrada, que é un proxecto tamén de acompañamento, de creación, pois a traballos vinculados coa imaxe e coa fotografía, non? Tamén moi persoal. Este traballo fala especialmente do entroido galego, ten outro traballo que é Encarnados, e, bueno, hai diversos artistas que están falando tamén sobre este tema, e bueno, trouxen este traballo por falar daqueles libros de artista que están especificamente vinculados ao mundo da imaxe. Non me quería estender máis aí, pero mencionar isto, e despois tamén este outro traballo de Bari Caramés, editado por Fabulatorio, que é un traballo moi bonito, Lugares, e que é unha, ao final, cada páxina, polo tacto, polo tipo de papel que se utiliza, non? Diríamos que a exposición sería unha cousa, neste caso, pois quizáis a publicación é outra obra, non? Non sei se aí coincidimos, a veces que as publicacións non é un catálogo ou uso que aporta, sino que casi é unha obra en sí mesmo, non? E tamén, bueno, pois trouxen isto así a colación. E despois tamén é importante, aínda que estas xornadas, bueno, de Anne Hayward trouxen máis libros, máis traballos. Moitas veces os libros tamén falan desa idea, veñen acompañados dunha follamarse para que a persoa interveña. Por exemplo, neste libro de Please Plus, a intención da artista, que é moi bonito, a mí me gusta moito, Please Pages, eu digo casi en inglés, non en francés, queda como un ensayo de sus posibilidades abiertas. Te invito a perderte en su lectura y a intervenir entre las sombras de los pliegues y de las páginas descolocadas, con imágenes, texto, collages, desplegables. Esa idea de que podemos intervir incluso nas propias páxinas. E aí a creación continúa, non? Esta idea tamén é unha idea moi bonita e que sucede en moitas obras, non? Obras que non finalizan co traballo da autora, sino que poden seguir crecendo, non? Pero non me quero esquecer dos libros únicos tamén, é dicir, traballos que están máis vinculados a, pois, ao mellor teñen un carácter máis escultórico ou máis de peza única que non se poden reproducir. E aquí, por exemplo, hai que mencionar o traballo de Pepe Cácamo. É dicir, é un artista que leva traballando moitos anos co concepto do libro de artista, dende unha visión, pois eso, máis escultórica, pero el bebe tamén da poesía visual, que é outro campo moi ligado tamén ao concepto do libro de artista, inspirado en Joan Brosa e moitos outros artistas, non? E me parecía importante tamén non esquecernos desta parte. E o traballo de María Xosé Fernández, que está aquí, que tamén ten traballado moito sobre o tema de libros de artista. Estas pezas son pezas escultóricas, pois partindo desa idea tamén de reutilización de libros, nos dous casos, pois a través de enciclopedias ou de libros, hai unha delas sobre libros de dereito, non? María Xosé era libro de dereito, e tamén, pois eso, un dos últimos traballos que vai sobre esa idea da osteoporosis, que tamén profundiza sobre libros, pois, diríamos, históricos, pero de guerras, bélicos, e como, bueno, pois esa historia que se vai carcomendo, que se vai transformando, e, bueno, ela seguro que vos fala mellor que eu do seu traballo. Non sei se xa me estou estendendo moito, que tal imos? Si, nos queda pouquiño. Bueno, son hasta 6:15, creo que tiña tempo. Outro traballo tamén, aos anteriores chamo parasitados porque é unha transformación radical do libro, non? Esta idea de libros intervidos, aquí pois menciono ese traballo de Ignacio Pérez Jofre, que tamén do proxecto Cabo Dano. El o que fai, selecciona 3 ou 4 libros, en función do libro, pois fai accións diversas. Por exemplo, utiliza tamén este libro de Karen Korn, e a ele o que lle xurde a idea desta, bueno, a idea da clase alta londinense, pois é como o libro pasalo por las paredes das rúas e ir desfacendo o libro, de algún xeito non rasgando, pero sí
como se fora unha especie de frotaxe, vai frotando o libro. Noutros libros, pois pinta encima, debuxa, rasga, non? E é como diferentes tipos de intervencións ou manipulacións directas. Bueno, aquí falamos de obras únicas, non? Por iso o catálogo neste apartado, non? Ou o traballo pois, de Din Matamoro, desta exposición que tivo lugar no Marco, sobre enciclopedias nas que el pinta, non? E ao final, pois, son libros de pintura, non? Cunha carga tamén grande de pintura que cada vez, é dicir, como que vai crecendo, non? O libro en canto a densidade, non? E se converte noutra cousa. A nivel táctil, hai libros e hai traballos que sí, que especialmente poñen o acento nesta cuestión da tactilidade. Hai unha artista, bueno, madrileña que se chama Ana Musma, que me gusta moitísimo o seu traballo, que traballa con teas, fai como libros de puntadas, e fai tamén referencia ao mundo da muller, falaba un pouco de mentres eles pois, escribían con tinta, pois elas a facían con fío, non? É dicir, hai distintos traballos e aquí tamén vos menciono un libro de Ana Soler, que gañou un premio na Bienal de Cáceres que chamase Ciegas. É un libro de artista que tamén traballa con diferentes tipos de papéis, con incisións manuais, isto está feito con punzón, papel xaponés. Bueno, esta idea tamén de poder intervir manualmente, coser, non? E o que fai este tipo de traballos son libros únicos, non? Menciono esta artista porque, bueno, no campo do libro de artista ten bastante traballo tamén feito en esa idea tamén da tactilidade, non? Tanto este proxecto como hai outro proxecto que se chama La Mujer Instinta, que gañou tamén o premio da Fundación Ancaria, que é específica de libros de artista, fai no 2019. E bueno, me parecía interesante falar do proxecto. Son outras páxinas do libro. É un libro que, por suposto, non teño aquí porque é libro único non é fácil, bueno, pois eso, acceder nin visualizar moitas veces. E tamén me interesaba falar desa idea de caderno de viaxe, manuscrito, axenda, diario persoal. E aí falamos moito das artistas e dos artistas que sempre pois están como... Estaba aquí Bernal, agora fai nada. Ahora, cando empezamos a non, pero antes xa debuxando. É dicir, ese traballo que é máis persoal, que te levas, que moitas veces nin compartes, non? E, bueno, Dieter Roth ten moitos libros de artista vinculados a esa idea de axenda, caderno. E eu, por exemplo, para min foi unha grata sorpresa a mostra de Berta Cáccamo no Museo de Pontevedra recentemente, como deu a luz un tipo de traballo que é moito menos coñecida da autora, que ten que ver con esa idea de caderno persoal, axenda, caderno de bocetos, non? E que, de algún xeito, por iso falaba ao principio da charla, de que este tipo de traballos moitas veces están como velados ou forman parte do mundo persoal das artistas e dos artistas, pero non saen á luz ata que alguén recolle e fai un traballo de arquivo, de documentación. E a mí me pareceu tan bonito, tan exquisito este traballo menos coñecido, non? Ou todo a veces ese traballo máis postal, de intercambio postal, que me parece importante tamén, bueno, pois eso, telo en conta e darlle ese valor que non se lle dá moitas veces, non? E aquí, por exemplo, trouxe un libro de María Meijide, que ten varios, e realmente, pois, a ver, este é un libro editado, sí, son 200, este é o número 272 de 600 exemplares, pero parte, pois, dun caderno de viaxe, non? Sobre todo un caderno pois, de acuarelas e de tinta, e como isto tamén forma parte desa idea deste xénero, non? Bueno, eu que intentando é mostrarvos ese gran abanico, que hai moito máis, non? Pero para que vexades que posibilidades creativas hai moitas. Para todos, para todos. E isto fai que sexa moi rico tamén a nivel pedagóxico para traballar
pois con diferentes públicos, que é un pouco o que eu fago, non? É dicir, eu como que lles abro a porta dun mundo de posibilidades, ás veces, ui, vaya mareo, non sei por onde empezar, non? Que, decir, hai moitas opcións, xa estou rematando, Ou o traballo tamén de Baldo Ramos, que adícase máis a cuestión máis poética, pero tamén ten esa parte plástica, caligráfica, moitas veces traballa tamén a dúas mans ou a varias mans con outros artistas, con Pepe Cacamo ten traballado tamén bastante, e bueno, por tamén así mencionar diferentes tipos de traballos. E cando falamos tamén, para finalizar xa de extensións, aquí mencionar traballos colectivos, revista ensamblada, proxectos editoriais que xa non parten de libros, sino de caixas, e aquí hai traballos, por exemplo, eu sempre falaba de La Más Bella ou La Lata, que son proxectos editoriais pois nunha caixa, con obras orixinais, que temos visto en diferentes pois, espacios artísticos, bueno, proxectos máis de corte editorial ou feiras, non? Tamén. E como, bueno, eu participo dentro da universidade, non? O meu grupo de investigación, falaba antes con Mónica, é de X5, está moi vinculado ao libro de artista. Ten publicado, pois hai un libro que se chama The Print Factory, que a nivel teórico, pois un libro moi interesante para aquelas persoas que ao mellor queirades profundizar sobre este xénero máis teórico de clasificación e de artistas, pero despois outros traballos editoriais, e aquí, pois nada, trouxen este que se chama El Pliego, e este é un proxecto moi bonito porque é un proxecto de colaboración do Grupo de Investigación da Facultade de Belas Artes de Pontevedra con outras universidades a nivel internacional. Participan países como Brasil, Inglaterra, é dicir, bueno, sobre 20 ou 24 centros, e hai 24 exemplares, un por centro dos participantes. Participan unhas 240 persoas, artistas, e que fan? Bueno, a intención é que cada persoa dispón dun prego para traballar nel. E, pois aquí, con diferentes técnicas, pois gráficas de estampación, digitais, etcétera, etcétera. E vemos que cada peza é unha obra en si mesma. A verdade é que é super bonito, incluso nas clases, en grabado, sempre amoso este traballo, porque me parece así como moi lindo, e esa idea tamén de colectivo. Eu trouxen estes dous, o proxecto son 4 caixiñas destas, pero pesaba tanto, teño tanto material que dixen, bueno, con estas dúas nos facemos unha idea. E isto sí que non se pode perder porque non só hai 24 exemplares no mundo e me cortan o pescozo, literal. Bueno, nada, xa digo que do grupo de X5 ten selo editorial propio, que se queredes investigar hai unha páxina web onde podedes ver as súas publicacións, que ten moitas. Aquí hai outra publicación que se chama O Libro en Blanco, que é moi recente, tamén participan diversos artistas do grupo de investigación. E finalizar con outra publicación que non sei se coñecedes, que é un anuario que se chama Errores Bien, tamén do Servicio de Publicacións da Universidade de Vigo e elaborado o Consello Editorial do que eu formei parte dende a Facultade de Belas Artes. Bueno, pois é un anuario, pero diríamos que non é un anuario ao uso, é dicir, é un libro no que participan unha chea de artistas con obras orixinais e outras obras, bueno, que se fixeron tamén ex profeso sobre a idea do error. Esta última publicación foi Error Vacui, horror ao vacío, e tamén hai reflexións teóricas. E me parece interesante porque non é un libro de artista al uso, pero é unha publicación especial, feita a moitas mans, está feita en risografía, que temos unha máquina de risografía na facultade, que implica, pois eso, poder xerar un número pois bastante amplio de exemplares a costes baixos, con esa idea de fotocopiadora, e que que todo está feito na propia facultade pois por becarios, profesorado, etc. É un proxecto bonito que polas dificultades en canto a tempos, algo, pois eso, totalmente altruista e tal, pois ao final pechouse o proxecto o ano pasado e fixéronse 3 ou 4 exemplares, creo, pero me parecía bonito así para facer o peche. Desculpade o tempo, non sei se me estendín moito, bueno, eu contaba con unha media hora un pouquiño máis,
E, bueno, un gusto e, bueno, xa para a mesa e tal, xa debatiremos sobre todo isto. Vale, gracias. Moitas grazas, Lucía, pola paixón que transmites ao falar do libro de artista. Penso que deixaches ben claro as posibilidades, que son moitísimas, a liberdade creativa que supón o libro de artista e, de feito, considerar o libro de artista como unha obra de arte en sí. De feito, xa son moitos os coleccionistas de libros de artistas no mundo, que é outra das posibilidades do libro. Ben, pasamos agora a Bernal Prieto. Bernal Prieto vainos a hablar na súa ponencia, deixa-me recordar, a opción do fanzine, autoedición e autoxestión da propia obra. Bernal é un coruñés licenciado en Belas Artes pola Facultade de Pontevedra na especialidade de Deseño Gráfico e cursou tamén o ciclo de Gráfica Publicitaria na Escola de Artes Pablo Picasso da Coruña e é mestre de taller de gravado e estampa pola Facultade de Belas Artes de Pontevedra. En canto á experiencia creativa, mencionar que leva máis de 20 anos traballando neste ámbito. Como debuxante, traballa para as principais editoras e desenvolve labores de ilustración publicitaria para varias empresas e clientes. Exerce como deseñador especializado en deseño de imaxe, marcas e aplicacións e como maquetador experto en deseño editorial. Tamén, en canto á experiencia docente, foi profesor de deseño gráfico e programas de deseño na Escola San Micro da Coruña, creou e xestionou a Escola Creativa de Room na Coruña, na que organizaba cursos e clases magistrais con diferentes profesionais do sector do deseño, audiovisual, debuxo, ilustración. Impartiu moitos cursos creativos, organizou e aínda organiza, por suposto, cursos e obradoiros para a Asociación Cultural, Asociación Galega de Profesionais da Ilustración, AGAPI, e tamén para a Asociación Cultural Autobán. Imparte charlas, obradoiros creativos e cursos en distintos eventos e espazos, destacando os que fai na Pablo Picasso da Coruña, nas escolas Pablo Picasso, a Ramón Falcón de Lugo e a Faílde de Ourense. Formou parte da xunta directiva da Asociación Galega de Profesionais da Ilustración durante anos e, bueno, na actualidade forma parte da directiva da Asociación Autobán, que organiza os eventos relativos á autoedición e banda deseñada e creatividade. Ben, ten unha importantísima, como vedes, formación, actividade formadora, e vai nos falar de outra das posibilidades, que é a autoedición, a autoxestión, digamos que a posibilidade que a máis directa para o propio artista, non? Sin contar coa editorial e mesmo con outras cuestións. Ben, cando queiras. Bueno, moitas grazas polo convite. Gracias polas aportacións anteriores, que foron superinteresantes. A verdade é que quedei un pouco abrallado. Non sei se a miña parte será tan dinámica. Bueno, vou vos falar da parte do fanzine, que é unha parte que eu coñezo porque dende moi novo empecé con un amigo que dábamos, fotocopiábamos, grapábamos, facíamos os nosos fanzines que vos vou explicar un pouquiño en que consiste porque non todo o mundo ten por que coñecer o tema. Aí fixen unha presentación con animacións en PowerPoint, pero non iba ben por un tema técnico, así que, bueno, vos ides perder as animacións, pero aí saía eu dándolle un bico unha grapadora. Sí, non pasa nada. Sí. A ver. Ui, que me estou saltando. Bueno, empecei por la parte de que é un fanzine. Non sei se coñecedes un pouco este mundo. Trouxen aí moitos exemplos, os deixei aí diante. Logo coido que vai haber un parón e se queredes podedes achegar, vos los comento un pouco. Trouxen un pouco de todo. Hai fanzines históricos. De feito está aí o primeiro, o que está considerado o primeiro fanzine galego, que é o Xofre, que sacaron Miguel Anxo Prado, Fran Jaraba. Bueno, tedes aí un exemplar que me regalaron aí uns anos e algúns fanzines históricos. Ben, o mundo do fanzine caracterízase pola autoedición. É xente que o que nalgún momento da súa vida ou durante toda a súa vida quere autopublicar as súas obras. Entón, vamos a ver un pouquiño o tema. Isto de aquí tamén tiña unha animación que xa non ten, entón vos lo explico de palabra. Vale? Nada, ao principio quería falar do sistema editorial. Normalmente conta con autor ou autora
que fai a súa proposta, unha editorial que fai toda a parte de edición, impresión, maquetación, etc. Logo, unha distribuidora que reparte os exemplares normalmente entre as librerías, que é a última parte da cadea, que venden eses exemplares. A xente que tira polo mundo da autoedición normalmente sáltase ou todos os pasos ou a maioría deles. O que fan é crear a obra e logo a editan, a imprimen, reparten os exemplares e os venden e incluso montan espectáculo en ferias de autoedición para ser así un pouco máis, bueno, para promocionar a súa obra. Entón, o que fai o sistema dos fanzines, o sistema de autoedición, é saltarse unha, porque digo unha ou varias partes. Hai xente que a mellor fai algunha parte con distribuidora ou venden librerías, non venden directamente. Pero normalmente a parte editorial sí que se salta todo o mundo que tira por isto do fanzine de autoedición. Vale? Entón, bueno, pois unha forma de definir o fanzine sería isto. Xente que, polo que sexa, decide, logo falarei dos porqués que penso eu que existen, pois polo que sexa, decide autoeditar as súas obras. Ben? Logo, outra definición é por etimoloxía. Fanzine ven da palabra fan, que é afeccionado, e a palabra cine, que é de magazine, de revista. Ben? Entón, bueno, pois a segunda palabra fala de que é unha publicación e a primeira que está feita por unha persoa amateur. Unha persoa que non ten por que ser profesional. Todo isto é relativo. Hai outros que se soen chamar procines porque que hai mogollón de xente que é profesional que fai fanzines, que ao mellor está traballando para o sistema editorial, pois, por exemplo, eu son sobre todo experto no tema de cómic, que é o meu mundo, a banda deseñada, o cómic, é o que máis me interesa. Entón, hai un mogollón de xente que está traballando a nivel profesional, pero logo saca outros produtos por outra banda. Saca estes fanzines que son totalmente profesionais. Ben? E logo hai outra definición que é iso de percine, que ven a ser fanzine personal. É algo que sempre existiu, pero agora está moi en boca, que é o de falar do teu, ou seja, dende un enfoque moi personal, sacar autopublicacións, vale? Onde se fala pois, de temas moitas veces políticos, de xénero, de identidade. Ben, e logo a outra parte, a de publicación, que digo que está aí dividida, tedes unha serie de características, vale? Pois, bueno, os fanzines son moi diversos. Eu trouxen aí exemplos, trouxen moitos de cómic, porque xa digo que é o que máis me interesa, pero trouxen de todo. Hai dende xente que saca manuais de... Teño aí un de horticultura, que sacaron en formato fanzine, que é precioso, e aparte eu aprendí máis ou menos como a coidar as miñas plantas así. Hai xente que saca manuais de todo tipo, ou, por exemplo, hai de poesía, hai varios que están baseados en audiovisuais, que son flickbooks, libros destes que pasas así co dedo, ten unha animación, vale? Hai moitísimos formatos, vale? E aquí en Galiza, aparte, agora mesmo, existen moitísimos tipos de fanzine que logo vos ensinaré. Ben, eso, ten diversos contidos, formatos variados, eso, intentei traer un pouco de todo, e son publicacións autoxestionadas, a xente normalmente fai todo o proceso a meirande parte del, ben? E logo son efémeros, son publicacións efémeras. Isto non sempre é así, hai moitos fanzines agora mesmo, revistas que teñen, pois, a idea de permanencia e, bueno, tamén hai varios proxectos que tentan que se recopilen e cataloguen os fanzines. Pero, en xeral, soen ser proxectos kamikazes, que se fan un ano, de feito a xente o saca X exemplares, véndense, non se venden, acaban aí debaixo dunha cama e xa está. Vale? Entón, é outra característica importante. Ben, bueno, vos trouxen esta foto porque, nada, é un pouco para, a partir de agora, vos vou comentar así un pouco todos estos detalliños do mundo do fanzine. Isto para falar un pouco da interxeneracionalidade do mundo do fanzine. Ao final, aínda que casi todo o mundo que está metido nisto é xente que empeza nova ou a fai durante unha etapa da súa vida, este é un exemplo que me parece moi bonito, que son dous señores que teñen un proxecto que se chama Biblioteca Maravillas, que non sei, ao mellor a coñece alguén, vale? Nun pobo de Lourenzal, Lugo,
O que colleron foi, falaron co Concello, rehabilitaron unha biblioteca e dedícanse a autoeditar dende aí e facer unha serie de actividades artísticas, pois acollida de autores e autoras, de cómic e ilustradores e debuxantes, ben, e nada, o fan directamente implicando ao pobo ao seu redor, e aí no medio está outro rapaz que é Cristian, que é un xoven talento dentro do mundo da BD, que empezou facendo... É un rapaz que eu coñezo dende moi neno, porque apareceu nun taller que tiña hai moitos anos, con outros colegas debuxantes, apareceu un rapaz co seu irmán maior, cuns cómics debaixo do brazo, eras de neno, tiña 12 anos, e agora é un profesional. O ano pasado gañou o premio máis importante de banda deseñada de Galicia, que é o Castelao de cómic, este ano sairá editado. Bueno, pois o fanzine é interxeneracional. Este rapaz, Cristian, leva vindo a eventos de autoedición dende os 12-13 anos. Estes señores que están aí, bueno, aparte do actor que seguro que coñecedes, pois os señores que están aí son os que levan a Biblioteca Maravillas. Vale? Nada, pois veñen todos os anos a eventos de autoedición e son super majos. Logo, vos trouxen aquí estas imaxes e vos trouxen tamén fanzines que podedes ollar logo para comentar un pouco que os formatos son totalmente variados. Logo falarei un pouco de algunhas características de como foi evolucionando o fanzine, pero que agora hai tantas posibilidades que a xente fai un pouco de todo. O que tedes aí, o primeiro de todo, é un fanzine que trouxen, que é moi gracioso porque é simplemente un fanzine de xogo que ten 2 buratiños en cada páxina, pois narra unha cousa e podes interactuar cos dedos. Vale? É un fanzine así interactivo. Logo, está Edicións Malafera aí nun lateral, que é unha editorial que saca fanzines poéticos moi, visuais, moi ben editados, cada edición é totalmente distinta, usan distintos tipos de impresión. Vos trouxen aí un par de exemplos máis, os podedes ver en riba da mesa, non me vou a estender moitísimo. Ben, logo hai mogollón de variedade temática. Pois aí, por exemplo, o primeiro é dun amigo Roque que por circunstancias da vida, ao final fai mogollón de traballo sobre libros de rol e logo pois saca fanzines sobre iso. Ben, todos os anos saca, aparte os vende todos, que ten un público cautivo aí, que lle mola o tema. Logo, ao lado tamén trouxen, para ensinar un pouco, que dicía de Biblioteca Maravillas, pois esos fanzines que están ao lado, que se chaman Stop, etc., trouxen algúns, son editados por eles. Sacan unhas edicións moi coidadas, e nada, iso. E logo, pois, por exemplo, abaixo, fanzines de humor. Hai xente que fai Mortadelo e Filemón pola súa banda e contando as súas cousas tolas. Claro, son cousas que mellor non sacaría unha editorial, porque ese é un amigo Roberto que está especialmente perturbado no seu humor, pero é especialmente gracioso tamén. Vale? Bueno, outros exemplos que serían ese de abaixo de Dar Leite, que, bueno, que son tamén poéticos e sobre fanzines con fotografía. E logo tamén hai, dende o inicio do mundo de autoedición os fanzines, eu cando empecé era algo moi solitario, non existía internet, a xente non nos coñecíamos, e o que facíamos era fotocopiar e vender nunha librería de barrio. Ao final, pouco a pouco, gracias a unha serie de eventos, pois acabas coñecendo a xente e acabaron formándose unha serie de colectivos. Trouxen varios fanzines colectivos, que é un pouco do que vai esta cartela, esta imaxe. O mundo do fanzine é solitario moitas veces, hai moita xente que saca as súas cousas e xa está, pero tamén existen moitos colectivos moi variados e, aparte, é unha parte moi importante desto do mundo da autoedición. Eu pertencín a varios, agora mesmo, pois, prácticamente non debuxo para min e para os meus fillos, pero non saco cousas porque non teño tempo, pero sí que me gusta colaborar dende a parte de xestión cultural, organizando eventos de autoedición e axudando no que podo. Pero hai moita xente que se lía a manta a cabeza e fai este tipo de fanzines colectivos. O primeiro de todo que tedes aí, que se chama Altar Mutante, o primeiro vedes aí Altar Mutante, é unha revista que realmente é un fanzine profesional que vai polo número 13, leva 10 anos, saindo 10-11 anos, e nada, é unha revista prácticamente profesional. E aparte fala de algo totalmente de un tema moi concreto, porque é sobre terror, gore, rollo ciencia ficción. Pois é un fanzine que triunfa, que leva mogollón de anos, normalmente esgotan edición,
teñen mogollón de demanda. Ben, vos puxen aí outros exemplos, hai un que é Amorcito, que edita Luis Llán, un rapaz que vive en Coruña, que é un fanzine que tamén só trouxen un, para que, por se quería desbotarlle un vistazo, unha obra así colectiva tamén que é especialmente bonita e coidada. E logo vos trouxen ese de Onda Vital, porque, nada, hai tamén fanzines de todo tipo. Isto é unha editorial de Ourense que soe sacar uns traballos colectivos baseados en tradición galega. Eu trouxen outro, teñen outro que é sobre o futbolín, que coido que é o que trouxen, que se chama Tralla Brava, e outro, por exemplo, era sobre a serie Mareas Vivas. Todo en torno, son fanzines colectivos en torno á cultura popular galega. Ui. Vale. E logo tamén, antes comentaba o tema do percine, o fanzine personal. Dende hai uns anos eu fago charlas en moitas escolas de arte sobre o tema de autoedición, como a xente pode, se quere, autoeditar as súas obras, tanto en formato fanzine, que sería editorial, como se queren facer camisetas, produto, que sexa. Faime gracia porque non sei se por mor da pandemia ou porque cambian os tempos, agora isto de percine, de facer un fanzine, unha publicación que fago eu todo e falo de mí mesmo para que os demais me coñezan, é algo que está moi en boga. Entón, trouxen aí varios exemplos que me gustan bastante, vale? Pois, por exemplo, de Queridas Niñas Lesbianas, que o trouxen aí, o saca unha amiga, bueno, pois son unha serie de estampas relacionadas con tema de identidade. Outro cómic que está aí, Pellica, o Pictodiario, é un diario que fai un rapaz que todos os días conta o que lle pasa no día, fai así un pequeno... O sea, realmente o percine 100%. Se todos os días subes un diario visual de o que che pasa, e que estás contando yo o mundo que fas cada día. Nada, pois simplemente que este é outro exemplo moi habitual, moi en boga agora mesmo co tema de autoedición, de contarlle ao mundo a túa movida. E, bueno, trouxen este exemplo porque me fixe mogollón de gracia, que hai uns anos Gadis sacou un fanzine. Non sei por que o chamaron fanzine, porque sacaron 150.000 exemplares e o repartiron en todos os Gadis, pero é o fanzine que fixo Gadis, para que ves, foi aí 2-3 anos, para que vexades que, bueno, que agora mesmo é un tema que xenera interese, o mellor, demasiado interese, xa pasou un pouco a visibilizarse así ata por unha grande superficie como Gadis aquí dentro de Galicia. Vale? Non sei se... Sí, coido que trouxen un aí, se queredes botarlle un ollo. Vale. Por que o fanzine? Bueno, aquí vos comento un pouco, isto é unha impresión personal miña, non? Cada un fará fanzines porque lle dá a gana, non? Pero vos conto un poquinho cousas que vin eu ao longo da miña vida de por que a xente fai fanzines. O primeiro, que isto tamén tiña unha animación, pero vamos pasar para atrás, que é por posibilidades técnicas. Isto, a ver, realmente hubo un momento na vida de todo o mundo, supoño, que empezaron a existir as fotocopias, que non son eternas, antes non existían, foi o que cambiou un pouco o paradigma. Antes a xente sí que facía X cousas ou podía sacar publicacións, pero coa chegada da fotocopia, aí realmente é cando a xente podía empezar a editar as súas propias cousas e sacar as súas propias cousas. Eu viví en ese momento e aparte hai así anécdotas curiosas. Non sei se coñecedes a Chichi Campos, que, bueno, é un creador, un humorista que se lle dedicou ao Día da Ilustración hai un par de anos. Pois era un señor moi gracioso, que morreu xa hai anos, moi novo. O señor, cando viu que saíron as fotocopias, quedou abrallado, volveuse medio tolo, empezou a sacar cousas, a fotocopiar. De feito, unha anécdota é que lle gustou tanto o mundo este de autoedición, de poder sacarse cousas, que cando viu que se podía facer, levou o seu DNI e pediu que llo sacasen en tamaño A3, o máis grande que podía, como como a cousa de ter a posibilidade, ao fin, de poder facer algo propio, non? De poder editar as túas propias cousas. Bueno, pois que existisen as fotocopiadoras, foi realmente o que fixo que eu trouxen aí varios fanzines históricos fotocopiados que a xente poidese empezar a sacar as súas propias cousas. Vale, sí que existen fanzines anteriores que non son fotocopiados, pero claro, tiñan unha serie de dificultades técnicas. Por exemplo, as imprentas antigamente había que sacar unha tiraxe mínima para
para que saíse un pouco rendable, eran tirases moi altas. As imprentas offset que é o que había antigamente. Logo puxen aí unha segunda imaxe, que son dúas persoas super felices, que sería a imprenta digital. Houve un momento en que das fotocopias moi ben, pero a imprenta digital empezou a ser máis popular e barata. Eu tamén viví en ese momento, houve un momento en que todo se abaratou un mogollón, bastante, vale? Entón, moita xente empezou a facer publicacións en digital, poidendo sacar 100 exemplares, algo que poidese controlar e vender, que tamén é outro fito importante. Hai un cambio no mundo dos fanzines de facer fotocopias, que ao mellor os máis osados facían a portada en fotocopia en color e o resto en blanco e negro, a poder facer tiraxes de 100, 200, 300 exemplares que sabes que máis ou menos vas a poder vender. E logo aí puxen outro exemplo que falou antes Lucía, que é a risografía, que é o que está agora super de moda, que é outro sistema de impresión moi chulo, que é como unha especie de fotocopia con cores, aparte que son tintas vegetais, orgánicas e respetuosas como medio ambiente. Entón, bueno, que as posibilidades técnicas tamén fixeron que a xente poidese empezar a facer este tipo de cousas, vale? Os primeiros fanzines sí que son máis limitados, son edicións pois iso. Por exemplo, eu conseguín o primeiro fanzine o Sofre que tedes aí porque os autores aínda teñen. Sabedes? O sacaron hai mogollón de anos, hai pois 30, no, 40 anos, pero eles siguen tendo, siguen dormindo en riba de caixas de Sofre porque tiñan que sacar non sei cantos. Claro, nunha imprenta tradicional. Bueno, outro tema de por que a xente saca fanzines, pois independencia económica. Realmente o sistema editorial, non vamos a entrar en se é xusto ou inxusto, pero os autores dese sistema editorial levanse un 10%. Vale? Normalmente a editora leva o 30%, entre a distribuidora e o punto de venta, dependendo de varias cousas, levan un 60%. Entón, hai xente que proba o sistema editorial tradicional tampouco queda moi convencida por este tipo de cousas. Vale? Entón, prefiren sacar 100 exemplares, correr eles cos gastos, ir a sitios a vendelos ou distribuílos eles, e tamén levarse os cartos. Ben? E aparte, bueno, o sistema editorial ten outra serie de problemas que tampouco vamos a entrar. Ben, liberdade creativa. Bueno, aí me debuxo aí, saio debusando en batín, que como me gusta facelo. Bueno, hai xente que antes vos comentaba, por exemplo, uns cómics de humor así moi burros, estilo Bruguera, que fai un amigo, pois hai xente que fai fanzines porque é o xeito de chegar ao público, porque hai cousas que son impublicables. Vale, non por nada. Este rapaz pois fai cousas ao final un pouco naif, pero claro, non todo o mundo entende ese humor negro, ese humor burro, entón moita xente o fai porque non atopa outro xeito de chegar ao público. Vale? Entón, pois o mundo de fanzine moitas veces é iso, é unha vía de expresión. Aparte, que non sei se o puxen logo, sí, vale, se o poño logo. Pois iso, moita xente o utiliza por este tipo de cuestión. E logo, moita xente usa o fanzine, sobre todo no mundo do cómic, que é o que me interesa a min, por proba e erro. Que quere dicir isto? Hai moita xente, un cómic leva moitísimo traballo a facelo. Normalmente, sobre todo para unha editorial. Agora editanse cómics especialmente longos, é moi raro que se edite algo de 24 ou 36 páxinas. Entón, se ti vas facer o teu primeiro cómic, vas a levar unha editorial 48 páxinas ou 64, ao mellor vanche dicir que non, porque non é unha primeira experiencia. Ao mellor non está ben resolto de todo. Entón, moita xente usa o fanzine ou as revistas colectivas de cómic para poñerse a proba a sí mesmo. Poder empezar a facer unha serie de traballos que non vai poder facer seguramente nunha editorial de forma directa. Ben, entón, é iso. Moitas veces é como o xeito que ten a xente de empezar a facer as súas cousas creativas sen ter que entrar, porque é moi difícil entrar no círculo editorial directamente, por lo menos no apartado de cómic e artístico. Vale? Entón, moita xente tamén o usa para isto. De feito, hai moita xente que ven a eventos de autoedición uns anos da súa vida, cando está empezando, saca as súas... E logo chega un momento de profesionalización e deixa de ir a este tipo de eventos, lóxicamente. Pero, bueno, que é un momento interesante, vale? Da vida creativa. E logo,
control do produto, mensaxe e público. Que quere dicir isto? Antes dicía que hai xente que lle interesa por liberdade creativa o mundo do fanzine. Tamén hai xente que lle interesa porque quere contar X cousas e quere contarllas a unha xente determinada. O mundo da autoedición e do fanzine, ao final, é un mundo pequeno, onde todos nos coidamos moito, hai xente que mellor prefire contar as súas intimidades a unha xente concreta ou vender directamente, estar detrás dunha mesa vendendo o seu produto que vai falar ás veces de si mesma, das súas experiencias, vivencias, etc. E lle interesa non só ter control sobre o produto que fai, facer un produto coidado ou como quere, senón tamén o público que llo vende. Entón, moitas veces tamén ten que ver con isto. A xente do mundo este de autoedición e fanzine, moitas veces fai un produto moi enfocado á xente que o vai mercar, que é a do mesmo mundiño. Vale? Entón, tamén, eu coido que isto tamén é importante dentro de... E xa está, mirade que rápido fun eu. Ben. Logo teño aí a historia dos fanzines, pero non vos lo vou contar porque, pues me levaría mogollón. Vale, pero trouxen por se me sobraba moito tempo. Que non, así que, bueno. Moitas gracias, Bernal. Non, cumplites moi ben co tempo, claro que sí. Gracias. Xa vedes moitas posibilidades para a arte, a creación e os artistas, e, bueno, en fin. Se vos parece iniciar un turno de preguntas, se alguén quere facer algunha pregunta, un tema, se non pregunto eu. Sí, hola, buenas tardes. Una preguntilla para Lucía. Pasaste por encima sobre un libro que decías que recogía todo este tipo de tipos de bibliofilia o de libros que hay antes de hablar de X5, me parece, que comentabas algo así. Hai varias publicacións, non? Que estudian ou que investigan o xénero artístico e dicir, con exemplos de obras Ai, perdón, del micro. Pois eso, mediados do século XX, a nivel, diríamos, máis de investigación, non? E dentro do grupo de investigación de X5 hai varios libros, pero sobre todo The Print Factory é un libro que fala, pois eso, de distintos tipos de obra, de como achegarse a este xénero artístico, dunha visión como máis histórica. Realmente si estás interesado en bibliografía, podo pasarche, teño así bastante. Así de memoria ahora mesmo non sei, pero teño por aquí, ou se non teño por aquí, bibliografía de consulta. No, bueno, que ao final, cando levas tempo nisto, pois empezas a investigar e de algún xeito, pois hai un montón de traballo, non? Pero ese libro é un libro que de base que está moi ben, e despois tamén hai outro libro que é publicado pola Complutense de Madrid, que se chama LAMP, Cuaderno sobre el libro de artista como materialización del pensamiento, que está moi ben tamén. LAMP. Este libro está moi ben. LAMP, Cuaderno sobre el libro. E se queres incluso te podo pasar despois, E tamén creo que non sei se Didac ou publicou algo sobre a tesis de María Prada, el libro del abismo. Eu penso que non sei, non te sona a ti publicacións de traballos de tesis con vos, sacachedes algunhas, pois hai un libro de María Prada que tamén está vinculado ao libro do artista, que tamén se especializou neste tema, por si te pode interesar. Pero o que na web de DX5, aí podes entrar e ver todas as publicacións, porque teñen moitas, e ver a maneira de acceder para, bueno, pois se te interesa profundizar máis. Vale.
Chego este. Que non sei por qué non encende. Aí está. No sé, bueno, es para Bernal e para Lucía, porque algo que a veces penso e que me custa un pouco diferenciar é moitas veces que hai libros de artista que poderían ser procines ou procines que poderían ser como libros de artista. Non hai unha liña aí que a veces, sobre todo na actualidade, onde hai fanzines que son, bueno, un pouco caros, non, na súa produción, en libros de artista que son moi baratos. Entón non sei se vos tendes algún tipo de... Onde está o límite? Hai límites. A ver, non sei se falar de límite, pero tamén podría falar incluso non sei se de mercado, non? Porque diríamos que o libro de artista pertence máis que a un mercado editorial, que sí, a un circuito máis artístico de élite, entre comillas, non sei como decilo, non? E aí podes, non sei, a ver ti que opinas disto? Bueno, eu coido que o tema do fanzine sempre, por eso falaba eu antes do mercado editorial, que sempre intenta emular o mercado editorial. Quero dicir, eu cada vez que dou charlas sobre isto, moitas veces a rapaces, todos o seu maior interese é onde vendelo, que facer, sabes? Entón, eso sí que é unha diferencia importante, porque eu coido que o libro de artista non se move neses cauces, non teñen... moitas veces, non todo o mundo, pero moitas veces sí que no mundo do fanzine teñen ese interese de emular o mercado editorial e facer como un pouco todas as partes do proceso, mentras que no libro de artista non é exactamente así. De feito, moitas veces os libros de artistas se editan. Sí. Os edita alguén ou tal, e os fanzines, pois, coller fotocopias celo e te pon na túa casa a facelo. E logo sacas fotocopias e faste rico. Eu recomendo facer fanzines, que é super productivo. Sí, diríamos que o libro de artista atopase máis en ferias como especializadas, non Art Libris ou ferias especializadas de libros de artista, de publicacións específicas, pero aí non vas a atopar, podes atopar fanzines, pero non é tan común, nin a inversa, non? Porque quizás o fanzine forma parte, eso, dun mercado máis amplo, hai recordo, eu nunca estiven en Porto, esta feira, a Feira da Alegría, pode ser, que é unha feira impresionante e aí, pero é máis ou mellor máis difícil atopar, sí que pode, pero as porcentaxes son moito menores, non? Hai muita xente da Belas Artes que saca a través de fanzines. Sí, sí, sí. Non sei, a veces sinto que non sei moi ben. Os portugueses son especiais nese caso. Non para mal ni nada, simplemente que son distintos. Teñen unha visión moito máis artística do mundo do fanzine, por exemplo. Entón, aí sí que se tocan moito máis. Porque levan anos ou levan sacando fanzines en serigrafía, que é unha locura. Sabes? Pois levan anos facendo e ao mellor, claro, poden sacar 20 exemplares super coidados que se custan 200 euros cada un. Entón, sí que se tocan moito máis, pero eu coido que aquí non pasa tanto. Sí que está moito máis dividido o mercado. Alá en Portugal, non sei por qué exactamente, pero eu levo indo a ferias relacionadas con fanzines, autoedición ou quedando con xente, e sempre tiveron ese rollito moito máis arte. Pode ser, non o sei. Bueno, es por la cooperativa Árbore, que tiene, o sea, tiene un taller impresionante en la parte de abajo, cubre todo el paso, la parte de abajo, y hacen incluso esta litografía hoy en día con las piedras. Y sacan fanzines de todo. Participé con Sentidos gratis muchas veces y cualquier exposición que hacíamos allí estaba documentada, ¿sabes? Sacaba medición en papel de todo. Sí, sí. E hai mogollón de estudios que teñen que ver que son estudios gráficos e que sacan fanzines e sacan... E logo é que teñen outro... Eu uso isto, é que o caso portugués é moi diferente. Sabes, porque teñen outro... Se fuches a Feria das Maravillas, pois é que o mellor non hai prácticamente... Non hai tanta publicación e hai moito máis pois cartaz e tal. Entón, sí, é un caso paradigmático, teñen así como outras características. Ten moito que ver, efectivamente, cos públicos tamén, pero tamén co presuposto de partida, non? Penso eu, non?
Claro, non é, claro, normalmente para os libros de artistas xa hai certo presuposto en moitos casos. No fanzine é menor, porque tamén dende a Fundación Didac está xa a facer libros, xa os vimos, que teñen moito de libro de artista tamén. O de Mari Pais, por exemplo. Sí, bueno, eu neste caso nestas publicacións aí sí. Nestas publicación que vos trouxen son máis publicacións ao uso. O libro de Mary sí que ten un pouco de libro de artista no sentido de que a cuberta ten parte de obra, non? Quero dicir, está feita coa obra, non? O orzamento é importante. Eu teño que decir que se ven hai moitas cousas diferentes a nivel editorial, como pode funcionar un espazo como o noso que dunha fundación que ten maiores orzamentos, non? Pero hai máis similitudes das que parece, porque realmente nós para facer as publicacións pois contamos co orzamento total do proxecto, non sempre é moi amplo, neste caso está aquí Juan hoxe que nos apoiou para facer en concreto o libro de Mary, e sin a súa axuda non sería posible para a Fundación leválo a cabo, non? E ás veces temos que facer pois libros máis pequenos, traballar en digital, que é algo que se podemos evitalo non nos gusta, porque nos gusta traballar en imprenta tradicional, non? E sabedes que as publicacións son bastante luxosas en ese sentido. Pero despois sí que hai moitas cousas en relación á distribución, os problemas de distribución, os lugares onde se atopan, onde compartimos como moitas cuestións, non? Que a veces parece que estamos nun lugar de privilexio, non é tanto así, porque a distribución, por exemplo, dos libros de arte contemporáneo hoxe en día é moi complexa, as distribuidoras non funcionan como deberían funcionar, é moi difícil chegar aos espazos de venda, hai poucas librerías especializadas e os libros de arte non se atopan nas librerías normales, salvo grandes editoras como Taschen ou, non sei, Phaidon, que poden estar moi generalizadas, non? Un libro deste tipo é moi difícil atopalo nunha librería, non? Entón, eses problemas tamén nos compartimos. O que estabades falando antes, o que si vexo, o que eu entendo, vamos, un pouco é que hai distintas canles, o fanzine eu polo menos sempre o tiven asociado moito como, corrixídeme por favor os dous, sempre o tiven asociado moito tamén como algo moi ligado a un feito como contracultural, non? Como algo... Lo que ha dicho. Sí, no sentido de que é algo que sempre vai un pouco fora da corrente dominante, sempre ten moito que ver co que fai non? Sen ter que ampararse no que está a suceder. E o libro de artista pois ten esa canle non máis do centro de arte ou do espazo alternativo ou do espazo autoxestionado, pero sí que ocupa un lugar máis, penso, máis especializado, non? Igual estou moi equivocada, pero é o que eu percibo como consumidora habitual deste tipo de publicacións. Sí, diríamos que bebe como das dúas liñas de algún xeito, non? É dicir, podes atopar, sí, algúns traballos que poden formar parte do ámbito máis editorial, pero como chegas a este tipo de publicacións? É dicir, como te fas a elas? Pois, o mellor as compras directamente a editorial, que chas envía, ou a través do propio artista tamén, que ten os exemplares e non atopas nunha librería, que dis ti, non... Entón, penso que sobre todo máis dentro do circuito artístico, pero igualmente sí que é certo que moitas veces están vinculadas a espazos alternativos que fan unha publicación así que non é al uso. Os límites son difusos, non? E eu penso que tamén é o que o fai rico, porque pois ora estou dentro, ora estou fora, ora estou nos límites, nas marxes, non? E o fanzine está aínda máis nas marxes, diría eu. No. Que sí, que Pero sí vaya que non. visión. Pero non é negativa. Non Eu é penso que negativa para nada. positiva, porque de feito moitas veces nestas canles extras, non sei se oficiais ou máis non sei como dicilo, é onde realmente pasan cousas e se dan este tipo, pois outro tipo de traballos que sí, que falamos do tema do efímero, non? Porque ti falabas de proxectos efímeros, pero iso pasa moitísimo, igual que espacios que abren, pois sí, 3 artistas van a abrir no seu, que sei, no seu piso unha sala unha vez ao mes
para facer unha obra efímera. E esos son proxectos que duran 1 ano, 2, 3 e despois pois estás a dos velas, necesitas tal, cual, ou tes non é o mesmo facer un proxecto con 20 que con 50, ou dicir, pasas por varias fases. É a propia vida, igual que nós, se te analizas a ti mesmo, final, pasas por moitas etapas. Pois estes son os proxectos teñen. Eu recordo Polaquia, recordo moitos proxectos porque Bernal estudiou comigo e eran os frikis do fanzine, o grupo de... Pero, bueno, Sí que me acordo disto. está de facendo un traxe, non sei. Recordo con, pois, Polaquia tivo o seu tempo e a súa duración, pero como iso un montón de proxectos nos que eu estiven, de colectivos, así, Alga colectivo, pois sí, éramos 10 persoas con eso, con ganas de facer cousas, pero de repente, pois eso, pasan uns anos e as cousas cambian. Estaba recordando o proxecto de edición que levou Manolo Oliveira no 2006, eu estive metida tamén aí, pois son experiencias, ao final, pois profesionais, vitais, bueno, e é riqueza. Os proxectos son así, en xeral, non? Algo que perdure, non sei, 40 anos, sucede, pero non é o máis común. E, sobre todo, todo este tipo de traballos que teñen que ver un pouco co momento, non? Así, non sei. Sí, eu estou de broma, estou de acordo. No, o sea, pero que penso que é algo natural, eso forma parte de procesos naturais, ao final. Micro. Activado o micro. É que senón o streaming non o recolle. Porque estaba pensando antes, da mesma forma que Mónica, que eu asociaba o fanzine ca, non sei se contracultura, pero cos movimentos máis underground, e se hubo algún punto de inflexión no que pasou a ser, pois iso, como algo máis general, non máis para todos os públicos, porque a min os fanzines que me veñen á cabeza, os que eu leín son dos anos 80, principios e tal, como había un, que é o que máis coñezo, porque o leín os que están colgados por aí por internet, que é este A todo Lugo de detalles, que eran fanzines así feitos desde movimentos asociacionistas, un pouco para dar voz a cómic, a rock, ao jazz, a, bueno, pues movimentos que estaban un pouco dentro desa contracultura, digamos. Eu creo que a maioría de nós asociamos un pouco a iso, o fanzine, ¿no? A autoedición, desde movimentos pois máis minoritarios ou así. Se houve un punto de inflexión no que foi algo máis democrático para todo o Ves, ao mundo. final tiña que contar a historia dos fanzines, que tiña logo aí a continuación. Pois sí, non, houve varios puntos de inflexión. Pois, por exemplo, internet. Que quero dicir con isto? Hai cousas que antes compartía xente con fanzines porque non había outro xeito. Se ti se querías falar da música que che gustaba, moitas veces, pois, habendo os recursos que había, pois, o de cómico ou o que sexa, había mogollón de veces que se tiraba do fanzine. Se tiraba dese tipo. Agora non fai falta porque existe internet. Entón a xente derivou a outras cousas e tamén empezou a popularizarse a autoedición polo que comentaba antes de un tema técnico. Agora mesmo hai xente que o fai porque pode. Antes non se podía. Eu estaba falando ela de Polaquia, que era unha editorial que fixemos hai moitos anos, de cómic, de autoedición. E a dimos feito porque 12 persoas nos juntamos para pagar os gastos dos primeiros números. Porque a edición antes era moi cara. Agora mesmo non pasa iso. Agora, pois, podes facer, incluso tamén por internet, hai xente que se imprime en China ou en Italia, que son baratas as imprentas, que pode imprimirse X copias e sacar unha tiraxe de 200 exemplares a un prezo. Entón, hai varios fitos que sí que foron cambiando todo. E logo que agora, non estar metido no mundiño, pero sí que o saibas, hai eventos de autoedición todo o ano por todo, bueno, por toda a península e por Portugal e por onde queiras. Entón, agora mesmo hai un mercado moi vizoso do mundo da autoedición. Nós, por exemplo, organizamos en Coruña, María organizan aquí en Santiago o Fun, que é un mercado de autoedición que será dentro de un par de meses, aparte, en xuño. Que? Lugo xa non hai. Non, porque tiveron, bueno, este ano non hai, polo menos. Había 3 mercados de autoedición en Galicia en activo, que era Valla Valla en Lugo, Fun aquí, en Santiago e o Autobán en Coruña. Supoño que lle pasa o mesmo, que cada vez ves que a xente apúntase máis e máis xente e tes problemas para facer a selección. Nós, por exemplo, temos espazo para 70 persoas, 70 proxectos,
ás veces temos, cando chegamos ás 200 solicitudes, temos que dicir, bueno, amigos, nos quedamos, sabes, nos quedamos aquí porque xa non pode ser máis. Entón hai un mercado moi, o sea, xa está soterrado, pero hai un movimento importante. Sí? Eu quería comentar que outra cousa boa que ten o fanzine, eu tamén son unha firme defensora do fanzine, los amo, los adoro, de feito coleccionos e tamén os fago, é que como non está revestida desa grandeza artística, moita xente que o mellor ten certa querencia, pero non ten a formación ou o que sea, artística, pero que sí que lle interesa, sí que se lanza a lanzar un fanzine, a compartilo cos amigos. Entonces, o mellor, eu teño moitos amigos que empezaron así, no, como con pequenos fanzines e foron medrando, ahora xa se dedican profesionalmente á ilustración. E simplemente era como unha cousa de perderlle o medo, de empezar a vendelo por €1,50 aos teus amigos e ver que eso sí que se vendía, que gustaba. Eu creo que é unha ferramenta artística moi interesante, espero que siga sendo mainstream e barato durante moitos anos. Espero. Eu pareceme genial os procines e demais, pero eu creo que hai un aquel especial en ver que é cutre. Sí, eu E creo que eso ten un valor. claro, eu digo, dende o punto de vista de organizar eventos de autoedición, eu, por exemplo, son totalmente defensor de coller a xente que non ten por que ser especialmente a xente que está empezando, sabes? Que non ter unha criba no tema estético. Non sempre pode ser. Acabo de dicir que se presentan 200 e pico persoas, temos que, entón hai que cribar por algúns lados. Pero nós intentamos, por exemplo, sempre meter a xente de todo tipo, porque que ás veces estás dicindolle que non a xente que se non lle das un pulo e animas, e son moitas veces os máis agradecidos. E logo o tema económico, que sei por onde vas, creo, é que hai xente que saca fanzines que costan unha pasta. Pero, claro, eu entendo outro lado, porque hai xente que fai fanzines que lles custa unha pasta facer, porque agora mesmo a risografía que está moi de moda é cara, moitas veces fan todo o proceso, fan cosidos, ou fan... Entón, eu prefiro fanzines baratos, sabes? A min pasoume no último feria de autoedición que fun coa miña moza, foi mercar un e lle dixe, non ten prezo, non o merques, sabes? E levaste sorpresas por iso. Pero, bueno, claro, non sei. Digo porque hai eventos de autoedición que puxeron límite de prezo aos fanzines para que non pasase iso. Sabes? Porque, claro. Sí, claro, eu entendo que por produción ao final tes que poñerlle o prezo que che costa. Pero claro, que non se litice, que non teñamos esa tendencia a facelo demasiado high-end, en plan, que se despois, eu levei unha sorpresa outro día na imprenta, un fanzine que pensaba que me iba a costar 60 céntimos a unidade, paguei €2,20. Eso a veces pasa, non? Pero que creo que é importante que manteñamos ese carácter democrático, de experimentación, de ruptura. De underground tamén, de alguma maneira, non? Ainda que realmente é mainstream. Ahora todo fillo de veciño que ten unha conta en redes que sube dibujitos tamén che vende os seus fanzines. Eu acabo de puñer unha venta hoxe. Pero sí, tamén por outra banda, creo que sería interesante, pois precisamente, non? Por todo este tema de que ao mellor empezan a haber como publicacións autoeditadas, pero como de máis valor artístico, máis calidade, popularizar máis o tema do libro de artista. Ou incluso de, claro, non? Empezar a quizá quitarlle o velo de inaccesible a algo que realmente xa estás producindo. Claro, eu aí, por exemplo, co tema do libro de artista, a nós pásanos organizando Autobán, que hai propostas que chegan que son de libro de artista, que non son fanzine. Eu sinto dicirlo, pero é así. Porque hai ás veces que ves que teñen outro tipo que se move por outro circuito. Entón, que faz con iso tendo o problema de superpoblación? Eu, por exemplo, estou en contra de meterlos. A miña posición non é popular tampouco. Eu simplemente formo parte aí do Consello de Selección e me pelexo coa xente. Pero iso sí, claro, non sei que dicirche aí. Eu non os metería. Teñen as súas canles, e ao final o fanzina hai moita xente, pero bueno, teñen que ter o seu espacio propio.
Pero... Sí, para iso tamén, bueno, están o que as feiras de edición tamén, que aí podes atopar, porque despois xa non solamente, dicir, podemos falar de publicacións bastardas, de publicacións especiais, de obras, eso, colectivas que non teñen por que ser fanzines, sino que entran un pouco, pois é o que dis, bueno, pois isto é un catálogo, pero un catálogo especial, pero é, pois estou recordando agora un catálogo, non sei se chamalo catálogo, tamén publicación especial de Mar Vicente, que é un artista que, bueno, personalmente amiga miña, me presentou na Fundación Laxeiro, pois era un catálogo da súa unha retrospectiva, pero era tamén moi curioso porque o lomo era parte dunha obra ex profeso, e había, ademais de, pois non sei se 300 ou 400 exemplares, catálogo normal, que foi o que marquei eu, pois había esa edición específica de 15 exemplares que ti te levabas unha parte da obra a túa casa. Pois, libro de artista é algo único, é dicir, é un xeito único, por iso digo que cando falaba ao principio, no, da idea de definir, como definir, é complexo definir. É moi complexo definir, non? Pero de algún xeito sí que hai unha parte de obra que ti te estás levando, non? Entonces, claro, pois sí, eu penso que ao final sí que hai espazo para todos e hai canles para todos, non? Que pode ser interesante? Pois que diríamos que este xénero que puidera ter máis cabida, porque ao fin e ao cabo sí que é algo moi especializado. De feito, estamos aquí un grupo moi pequeniño de persoas, non? O que tamén me dá un pouco de pena é que cando falamos de todos estes procesos que falabas de as novas tecnoloxías, como cambiaron, non? Pois de feito tamén pasouse de facer exposicións ou traballos con catálogo a pois ningunha publicación, casi ningunha folla de sala, nin nada. Entón, ao final, isto é todo efémero. E esa materialidade é a que te tocas con outras cousas. E isto ten que ver coa arte. E pode ser o fanzine ou pode ser outra cousa, non? Mira, trouxen aquí esta libretiña que é moi bonito, tamén é de rosa neutro, pero é un proxecto de copias de autor que diríamos que é un equipo tamén que traballa pois co tema non tanto editorial, pero acompaña proxectos fotográficos de imaxe, tamén exposicións, e este era un traballo que pequenas libretas con obras de artistas, non? Pois simplemente o tipo de papel, dicir, parece que te levas esa pequena obriña a casa, non? E isto lle dá hai unha cuestión que ten que ver coa sensibilidade. E o mesmo pasa, pois eso, con esa edición barata que tamén ten o seu encanto. Dicir, a parte táctil, non é o mesmo usar un tipo de papel que usar outro, ou incluso esta proposta del paseo, bichedes que eran fotocopias, pero ten unha tactilidade, ten unha é algo tamén como moi cálido, non? E isto é humano tamén, é dicir, nun mundo tan tecnolóxico no que vivimos, a publicación é a que nos fai. E de feito, se fala moitas veces que hai un proceso inverso, é dicir, a necesidade dos creadores e as creadoras é de volver tamén a tactilidade, volver a traballar coas mans. Xa non é tanto, me voy a forrar aquí vendéndonos fan. É dicir, é esa parte que eu penso que necesitamos os seres humanos, non? Que nos estamos perdendo un pouco con todo iso, non? O prazer de tocar, é dicir, claro, claro. Por iso tamén eu penso que hai unha parte emerxente tamén isto, que non vai vai desaparecer o libro, que vai pasar con... Bueno, que se fala moito de todo iso, non? Eu penso que é imposible, que forma parte de nós. Quizáis, non sei se vos pasa a vos, pero eu teño a sensación así nos últimos tempos de que o libro se está convertindo que case que nun artículo de luxo. O sea, calquera cousa que este feita en papel, o sea, nas distintas posibilidades, non? Independentemente do custo que teña, onde máis, é como algo que teño un formato físico, que poidas conservar, que poidas coleccionar, que poidas revisar, non? Porque o digital, moitas veces cando facemos publicacións que quedan só no digital, que tamén se deseñan, que se pensan como digitais, ten o problema
de que as ves unha vez pero non volvemos a ela. Non é como un PDF que pasa, en canto acabas de facer scroll ou pasar as páxinas nunca máis o vais a revisar, porque é algo que non crea vínculo, é algo que sí sucede pois tanto co fanzine como con un bo libro de exposicións, non, onde podes revisar a trayectoria de alguén, ou con un libro de artista, que xa é outra cousa, penso que todavía máis especial porque está pensado como obra de arte, simplemente que ten un formato libro, pero é unha obra de arte, non? Asequible ademais porque ás veces por 10 euros, 20 euros podemos adquirila normalmente nos espazos de exposicións que onde os artistas os colocan e os intelixentes que chegan primeiro pois din isto vou a levar comigo porque non vai haber moitos, non? Pero penso que en todos os formatos, non? O interese principal é que o libro se está convertendo en algo escaso, en algo como moi prezado, non? E que temos que coidar moitas veces tamén dende as institucións culturais, eu digo porque é onde estou, decir, temos que apostar, non? Por facer un esforzo para que o libro sexa unha parte do proxecto, porque é o que queda, non? É o que estaba dicindo Lucía, é o rexistro que queda, non? Se non temos libros non imos a ter memoria, entón, iso é importante. Sí, totalmente. Ao final, moitas veces, cando fas esa acción de mercar algo, ao final te transportas a ese lugar, hai unha parte da memoria que está aí conectada, non? É dicir, pois eu ás veces unha exposición e se compro pois un catálogo especial ou isto, un libro de artista, pero pois asequible, pois ao final me acordo da exposición, do traballo, é casi iso, unha reliquia, é algo que pos en valor. E isto pasa, pasa casi máis. Estou agora imprimindo fotos, teño unha filla de 4 meses e dixen, me nego a facer fotos e deixalas aí que nunca as vou a volver. Pois estou imprimindo, facendo unha selección, guardando nunha caixa e digo, e que temos esa necesidade. Porque, bueno, isto como te chamaches? O percine, eu non sabía que existía, porque a verdade é que eu ao mundo do fanzine coñezo moi pouquiño, e digo, claro, é que estamos nun momento de non sei como decirlo, é moi curioso, non? Igual que nas redes, igual que esta sociedade tan tecnolóxica del yo e de mostrar, pero non sabía que bueno, estes niveis, non? Así, e me chama moitísima atención. Eu cando fago as charlas en escolas de arte fago unha enquisa ao final e lles pregunto, gustaríache facer, que tipo de gustaríache facer edición, producir, bueno, pois textil, o que sexa. A maioría de xente, pois o 70-80% quere facer un percine e contar as súas movidas, que eu entendo porque é xente de 20 anos. Sí, Aos 20 anos quería contar as miñas movidas tamén. Pero sí, está moi en boga. Pausa da ficción, literatura, cine, series, non? Como un tema agora. Non sei, eu por mor de formar parte da asociación esta Autobán, teño contacto con xente de idades moito máis novas que a min, que eu son un señor maior, sí que eu creo que ten que ver con unha cousa xeneracional, aparte de outras cousas. Pero bueno, sí que ten que ver, pois, o que sei, a xente ten outros niveles de exposición ou non sei, ou lle gusta, ou ao mellor lle gusta poder expoñerse en algo que non sexa redes sociais, que sexa un produto seu onde poda contar cousas de outro xeito, ou moita xente trata temas de identidade, ou de xénero, ou de, entón, que un xeito de facelo onde se sinte seguro. Isto pasa mogollón, no mundo de autoedición. Bueno, tío, saberás tamén que hai moitos fanzines que van por ese lado. Hai moita relación tamén entre o mundo da arte máis oficial ou máis institucional e o mundo do fanzine en realidade, porque a min ocurrenseme agora artistas galegos que están moi no límite, non? Estou pensando en Andrés Magán, que ten toda esa parte de autoedición, non tanto no musical como nos cómics ou no fanzine, ou xente dos 70 como Moscoso, non? Que era un gran deseñador, pero que ao mesmo tempo tamén estaba en Zapcomic, quero decir, hai moita cousa similar, non? E moitas veces pasa cando estamos intentando historiar, sobre todo movementos máis que tuveron unha duración curta, non? Grupos de traballo, colectivos, estou pensando na Galga ou a xente, por exemplo,
dos grupos da Coruña, non? Ou toda a estética dos anos 80, moitas cousas quedaron nos fanzines e quedaron en ese papel. Agora é moi difícil recuperalos porque había moi poucos, non? Entón, cando chegas a algún daste conta ese traballo que estaban facendo que era totalmente autoeditado, a través de fotocopias, impresións moi básicas, non? Pero que recollían pois, traballos plásticos, literarios, o mesmo traballo de diseño, non? Entón, penso que son mundos que en realidade cada un ten a súa función é un espazo, non? Pero o fanzine tamén é un espazo de creación artística, claramente, para min polo menos, eu vexo así, eu entendo así, moitas veces van están en universos paralelos pero traballando á vez. Sí. Aparte de que hai mogollón de xente que está metida en todo, que fai estas cousas. Ui, hola. Pois iso, que fai as tres cousas. Que fai libro de artista, non os queremos en autor. Que non se cole, non, que fai libro de artista, fanzines e tamén traballa en arte directamente. Sí, ao final sí que é certo que este tema da pegada do rexistro, non? A través do papel e do traballo en papel, decir, porque penso na tecnoloxía e penso que eso, que realmente a tecnoloxía moitas veces falla, pero o papel está aí, bueno, podese queimar tamén, non? Pero sí que é certo que a durabilidade, decir, iso sí que é importante, non? O tema de... Sí. Bueno, non sei, penso que non son comparables, ao final tamén. Pero eu agora que estou facendo tamén arquivo así de todo este material e dices, que bonito, porque ao final sí que é algo que te acompaña, non? Wow. E despois tamén, eso, como, non sei, hai unha parte que dices, bueno, que se vai deixar de editar e de publicar porque é moi costoso, porque os materiais, os papéis, non? E todo isto que tema da crise, bueno, fai uns anos agora que era casi difícil incluso conseguir certos tipos de papéis, non? E de materiais, o tema da escaseza, non? E non vai se deixar de editar, pero digo, que nos estamos perdendo, non sei. Que volvan as publicacións. E artículo de luxo, incluso falaríamos en certos... a veces non, é dicir, poucos espazos publican agora, editan. E xa non é polo tema tamén dos custes, da distribución e todo iso. Bueno, Non me quise meter antes, pero que o sistema editorial é moi perverso. Pero, bueno, é que sí, dá para moito. Para moito. Eu sí que teño experiencia aí, traballei para editores. Sabes, que se edita por editar, pero... Sí. Non sei se alguna outra cuestión máis. Non, bueno, eu gustaría moito unha pregunta. Perdón, sí. Por ejemplo, ¿qué pasa con las revistas de arte, no? Es como que desaparecieron todas de golpe. Sí, bueno, contesto rápido. Volve Dardo ou non volve Dardo? Dardo pode volver, sí. Non sabemos cando, neste momento non, pero as revistas de arte, bueno, tiveron unha crise moi grande, fai 10 anos, case 20 anos, porque o sector editorial ten unha crise basicamente xeralizada, non? E despois as publicacións periódicas especializadas son moi difíciles de vender en papel pola auxe do digital, precisamente, non? A xente suscríbese a periódicos e a xornais digitais que despois tampouco funcionan ben porque é un espazo que exixe moita urxencia, no campo da arte, por exemplo, é moi difícil de traballar porque exixe estar editando contidos continuamente entón eso fai que se resinta un pouco a reflexión, non? O tempo da creación dun artigo longo onde ti podes estudar o traballo dun artista, falar con el, revisar, eso se perde co digital, non? Porque hai que escribir contidos todos os días distintos e moi rápido. Eu penso que as revistas agora mesmo están nun moi mal momento
pero non se sabe o que vai a suceder, porque todo pode volver, todo pode cambiar. Tamén se acabaran os discos de vinilo, de repente agora están máis de moda que nunca outra vez. Entón, bueno, supoño que é unha cuestión de demanda e de que nos cansemos de certos formatos e volvamos a solicitar outras cousas. Non, eu penso que a xente nova, ademais, está solicitando outras cousas outra vez, non? Como que non lle vale toda esta rapidez, non é cuestión efímera. É a sensación que teño. Bueno, pero eso tamén se traballa. Quero dicir, eso é unha cuestión tamén de tempos de lectura. Se faz lecturas longas tamén traballas a capacidade de atención, entón penso que é unha cuestión dos tempos. Pero eu creo que a crisis non foi solamente nas revistas de arte, senón nas revistas en general, porque xusto coincide de fai 10 anos, no 2015, hubo aí un colapso do mundo editorial. Sí, pero foi pola auxe das plataformas digitais de comunicación digital e a xente deixou as suscripcións, antes había suscripcións ás revistas e se deixou. Tamén houve outras cuestións que importantes, non? Foron os apoios tamén dentro dos ministerios, non? A distribución de revistas que antes chegaban a todas as bibliotecas dos centros de arte e das escolas e de repente ese reparto, non? Que de algún xeito se facía dentro da administración pública quedou mermado porque os orzamentos se cortaron. Entón, hai moitos factores que fixeron que as revistas perderan forza. Está aquí Carmen, que está na biblioteca do CEGA, que sabe ben o que pasou nestes anos, non? Pero basicamente son esas cuestións como que faltou a publicidade tamén. Antes había publicidades nas revistas, as galerías de artes, as institucións, antes da crise económica polo 2008, máis ou menos, foi o momento terrible, poñían cartos para as publicacións e pagaban de algún xeito que esas publicacións foran posibles e de repente a publicidade desapareceu. Entón, neste caso penso que non, porque as revistas aplican co IVA de publicacións, que é menor, É dun 4. sí, é un 4%. No, isto foi a crise Sí, foi a financeira crise. que afectou no público con falta de inversións e de subvencións. Despois afectou no privado ca quebra de infinidade de empresas que, polo tanto, non pagaban publicidade. Si que se iba vendo ano tras ano como iban caendo, o sea, era algo automático. En 4 ou 5 anos empezaron a desaparecer despois de 2010. A ver, eu teño un usuario que hai anos que me decía que se vía ben como estaba a economía polo grosor de Arforum. Si Arforum é gorda, este feito estou un pouco preocupada porque os 2 últimos números son bastante delgados. Entón, non sei se iso avecina algo, pero... Sería mejor que lo privado entre de una vez. O sea, me refiero, yo creo que institucionalmente a lo privado se la ha expulsado de la cultura y no patrocina absolutamente nada. O sea, no aparecen por ningún lado, ¿no? Aí sí que ten importancia, eu penso que a lei de mecenazgo e como se traballe con ela é a forza que recolla, non? Porque o privado ten que entrar en España porque, bueno, é a miña opinión, hai xente que opina que non, que ten que ser todo público. Eu penso que sí, porque penso que solo con cartos públicos non chegamos, porque non hai diñeiro nos orzamentos de cultura para facer fronte a todo o que queremos facer fronte. Entón, temos que buscar apoio das empresas privadas, que ademais está moi ben que parte do que obteñen como beneficios, pois que vai a cultura, porque ao final revirte na sociedade beneficio para todos. É a miña maneira de velo, pero eso creo que é un traballo que temos que facer dende a xestión cultural. Moitos dos que estades aquí sodes dos sectores, sabedes ben Sí, porque, por cómo ejemplo, funciona. en el mundo de las exposiciones no quedan galerías, tienes que estar obligado a exponer en espacios públicos que no te dejan vender, con lo cual es una contradicción, ¿no? Una cosa es el arte, otra cosa es el mercado, pero si no hay ventas no hay arte tampoco. Sí, bueno, o mercado, claro, a ver, os anos 90 para eso
supuxeron un cambio moi radical, non? Porque nos Sí, 80 todo era paradigma. posible, e a partir dos 90 pois non, hai institucións onde se mostra arte, onde se fai arte, onde se traballa cos artistas, institucións de mercado que son as galerías de arte, non? E despois hai espazos intermedios dentro privado, ti podes facer o que queiras facer, non? Se tes un espazo, ti podes vender, mostrar, tes liberdade absoluta. Eu entendo que nos espazos públicos non se poida facer venta, porque, bueno, non debería ser un Sí, espazo comercial, non? De hecho, no se puede. No se puede. Me refiero a que no se puede, pero lo que digo es que está bien que no se pueda, pero eso están las galerías, pero la fiscalidad actualmente en España, con la ley de mecenazgo y el estatuto del artista, que ahora quieren hablar de cómo era, los derechos inalienables de los artistas, ponen la cosa bastante complicada, porque si solo quedan espacios públicos para exponer y no puedes vender ahí, o sea, no puedes tener ni un teléfono, ni email, ni una lista de precios y tal, es muy difícil. En la Casa de las Artes de Vigo, por ejemplo, exposiciones que yo monté ahí, te venían los que cuidaban la sala y te decían que las cámaras tienen sonido y que tú estabas intentando vender un cuadro y que no se podía vender ahí en la sala. O sea, llegan a ese nivel, ¿no? Entonces, me refiero que la fiscalidad en España está haciendo una política realmente de enterramiento de lo que es el mundo del arte en ese sentido, porque lo está ahogando completamente. Entonces, creo que tenemos que ponernos de acuerdo una vez al margen del rollo político y ir al tema práctico. O sea, IVA ha sido una patada en el culo al mundo del arte, ha imposibilitado muchísimas cosas y después, si solamente les interesa cuando un artista hace una factura para Hacienda y Seguridad Social, el resto de contraprestaciones, ¿dónde están? Respecto a Alemania, respecto a Francia, respecto a Bélgica, respecto a Holanda. Eso es lo que tenemos que trabajar. Está muy bien que las instituciones quieran controlarlo todo y llevar, digamos, la dirección, pero están cerrando muchísimo el campo. Yo veo el campo cada vez más cerrado por la actuación institucional. O sea, y eso creo que lo privado tiene que entrar de nuevo y tienen que permitir que fiscalmente no ser investigado una empresa porque patrocina una exposición. Tiene que estar apoyado y tiene que estar abierto. O sea, he visto un montón de exposiciones donde decían o es este PIN o no entra ningún otro, ¿no? En Portugal, por ejemplo, cada vez que exponíamos teníamos 20 PINs, ¿no? Bueno, PINs, sponsor y tal, ¿no? Y aquí era o era un banco, o era el otro, una institución era la otra, pero no podía haber dos en el mismo. Bueno, no digo nada más. Sí. Bueno, que esa é outro, non sei se alguén máis quere decir algo, é outro debate. É outro debate porque é un debate moi importante, ademais que se está facendo agora que, bueno, hai que traballar todo o mundo dentro do seu lugar, non? Para chegar a cambiar un pouco as cousas. Ben, sí. Unha cousa, non? Será rematando, non? Se os parece. Sí, eu, bueno, aparte de se queredes mirar os fanzines que os coloquei aí con toda a miña boa vontade para que os mirades se queredes, deixei uns gratuitos que son os que sacamos da asociación que se chama Autocine, e hai unhas pilas se queredes coller, é a nosa folla parroquial, podes ver aí un pouco de que vai o tema, vale? Nada máis. En Plaza Autobán tamén, na Coruña, para cando. Sí, Autobán, para cando é? Pois soe ser a segunda fin de semana de agosto, máis ou menos. E logo facemos unha edición de primavera que vai ser o 9 de maio. E logo o Fun que aquí vai ser en xuño, Es que no sé. o 7 de xuño, que é sábado. Sí. Entón, iso. Ir a todo isto. Moi ben. Pois entonces imos pechar a xornada. Moitas gracias por vir, moitas gracias Mónica, Lucía, Bernal, interesantísimo. Vivides ben a profesión e o tema. Alegrome moitísimo. Todas as posibilidades para o libro, a editorial, o libro de artista e o fanzine. Moitas grazas e ata outra.
que me interesa. Bueno, para outra todo o tempo correndo. A ver, non para todo o que pase, que podería falar. Sí, algo que eu non podería ser moito legal por isto que botaba tanto. Logo na próxima que ten unha iniciativa de unha galería pequena. E elas luz, Samaneu, 15.